Sí. Buenos días a todos. Celebramos la sesión ordinaria del Pleno de la Corporación para o xoves 26 de setembro de 2019 ás 9:30 no Salón de Plenos. A primeira parte, a parte resolutiva, o primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede do borrador da ata da sesión anterior, pleno ordinario do 10/9 de 2019. Alguna cuestión? Quería facer un comentario. Non foi incorporada a acta a nosa pregunta que fixemos, En el debate, sí. non? Unha pregunta oral. Sí. Esa se incorpora nas indicacións no videoacta, está incorporada na parte final onde veñen as intervencións. As transcripcións das intervencións constan a través dos tags que se aportan ao final da... Nos miramos rogos e preguntas e ali non constaba. Non o verías, pero velo nos tags que están metidos na acta que se firma, a acta digital que se firma. É na parte final, se o ves. Cando son intervencións, teñen que ir aí. O que pasa que, bueno, o resto de preguntas sí. Porque eran por escrito. A nosa tamén. O sea, oral, expuxémola no pleno, pero presentámola en tempo e forma no rexistro. Sí. No, o sea, expuxémola no pleno, pero, bueno, presentámola en tempo e forma por... Sí, revisable, non hai problema tampouco, pero... Era sobre a contaminación atmosférica e... Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Xurxo. ¿Queréis absteneros mientras non se resuelva? Se hai o compromiso, non temos ningún... Claro, pois... O segundo punto do orden do día é recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2019. Primeiro punto, sometes a consideración do Pleno despois do ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Económicos do luns 23 de setembro de 2019 aprobar o expediente de reconocimento extrajudicial de créditos das facturas relacionadas de seguido en as partidas orzamentarias sinaladas e que suman un total de 249.511,76 euros. Segundo, dar traslado de intervención para que proceda a contabilización do presente expediente. Intervencións? Sí. Ben, evidentemente as facturas que veñan hai que pagalas, eso que dúbida cabe, non? Pero queríamos facer fincapé un pouco nos tres abonos de preferencia superior da temporada 18-19 do Deportivo, non? A ver, as motivacións a mí non me parecen as correctas. A motivación di fomentar a actividade física e o deporte para a consecución de hábitos de vida saludables e promocionar o nome do Concello de Arteixo como entidade que fomenta a actividade física e o deporte. Un abono, eso non fomenta isto que aquí se di. Por eso, deixámoslo un pouco en entredito, pero... E despois, que a adquisición está motivada precisamente por eso, é que convidaría a 50 rapaces e 2 adultos de Arteixo a determinados partidos que o Depor celebre como local. Isto, queríamos facer unha pregunta, si isto é así, se van 50 rapaces a ver os partidos do Depor cando xogan en casa. Grazas, nada máis. Bos días a todas e a todos. Como ben dis, Xurxo, as facturas que chegan, pois hai que pagalas, non? É certo que chegan a estas alturas, non constaban na intervención municipal e no momento que figuraron e que ten o rexistro de entrada, pois hai que tramitalo, non? E respecto ao que comenta do tema do Deportivo, que o xestiona o Servicio Municipal de Deportes, entendemos que é unha actividade que ten moita demanda, de feito, porque imagínese vostede que os rapaces do Concello dámoslle a oportunidade de poder pois ver un partido de fútbol do Deportivo
E en este caso se solicita, o sea, teñen a oportunidade todos os nenos de Arteixo en solicitalo no Departamento de Deportes e logo se resolve. Entón, consideramos que unha boa negociación co Deportivo para darlle a posibilidade a todos os nenos de Arteixo de ver, pois, unha vez ao ano un partido deste tipo, non? E ao mesmo tempo, pois, fomentar, en este caso, o que o fútbol, non? Que temos aquí varios clubes de fútbol e entón para eles, pois, ven que é algo importante, entón nos o apoiamos, nada máis a destacar en este tema. Comentar unha cousa. A ver, tamén corremos o risco de fomentar a competitividade, tamén corremos o risco de fomentar certas conductas que non son, porque o fútbol non todo é bon, non é todo actividade deportiva, vida saludable, etc. A competitividade que existe en división de honra do fútbol ten, o sea, as súas cousas negativas tamén, o sea que temos que controlar un pouco eso. A motivación non nos parece correcta. Evidentemente imos votar a favor porque, bueno, como ben dixen ao principio, as facturas hai que pagalas e porque son, digamos, o outro complemento deste punto da orde do día, non? Do recoñecemento extrajudicial de crédito. Nada. En principio, disculpa, Martín. A ver, que non quería entrar neste debate porque, bueno, ao fin e ao cabo é o que dice Xurxo, é un tema máis que nada técnico para sufragar as facturas que quedaron pois por diversas cuestións de anos anteriores. Evidentemente hai que pagalas e ese é o contido pois deste recoñecemento extrajudicial de créditos que vamos a votar a favor. Con respecto ao tema dos abonos para o Deportivo, xa que está en debate, pois tampouco esquivar a cuestión. Me parece correcto. Creo que é así que se pon a disposición dos clubes de Arteixo para que vayan os nenos a ver algún partido deportivo con as entradas que veñen, pois, supoño que reflexadas nun convenio que haberá firmado co Deportivo, un acordo no cual, pois, a cambio desos abonos, pois, esos nenos ou aqueles clubes que o precisen, pois, poden facilitar a que os nenos podan ir a un espectáculo como é un partido de fútbol dunha división importante, evidentemente, pois, tamén aprender daquilo que están aprendendo na escola deportiva. Si é certo que igual se podría facer un esforzo, pero como idea, para que isto fora un poquinho máis transparente, me refiro que publicitalo máis, o sea, que houbera unha publicitación pública de que existe este formato e que calquer colectivo que se dedica a isto pois pode pedir esas entradas e ao mesmo tempo tamén que sexa transparente o que se fai con eses abonos que tamén temos, que eu creo que eu sei que se fai, eu sei que se lle facilitará, supoño que a empregados municipais, ese tipo de cuestións, porque, bueno, os abonos están aí e hai que utilizalos. Por tanto, tamén que haxa algún sistema interno pois para que eses abonos pois sexan utilizados por persoal do Concello ou quen sexa, igual que teñen outras empresas. Por exemplo, na miña empresa existen esos abonos e todas as semanas salen a sorteo e van utilizándoos cando colles unha vez, pois xa non te toca máis veces. Bueno, se fai unha rotación e ao final tamén aproveitan os abonos pois os empregados cun convenio que hai tamén coa empresa. Me refiro que podemos facer algo así parecido, simplemente como idea, deixalo no aire, que creo que sería positivo. En ese sentido, é o que vos dicía ao principio, sí que hai transparencia porque este servicio ofrece o Servicio Municipal de Deportes que está en contacto con todos os clubes deportivos e os centros escolares e son coñecedores de isto. Incluso vostedes tamén se vos facilita, no momento que querades ir, incluso ano pasado se vos facilitou tamén o grupo de oposición tamén a oportunidade de poder ir para que coñezades pois como se desenvolve pois esta labor, que non ten máis, que ofertala a todos os rapaces de Arteixo e poder ir e xa se está rotando, porque o que pretendemos é chegar a todos os nenos, non que repitan os mesmos clubes e os mesmos nenos, o sea, que incidiremos máis na comunicación, pero xa se está facendo. Bueno, Xurxo, decir que, bueno, pues, no tema dos abonos do Deportivo, que non estás de acordo, porque o fútbol, o deportivo, fomenta a competitividade, provoca cousas negativas ou motivacións non son correctas.
volvo a reiterar, estamos falando do maior referente do fútbol aquí dentro do que é esta área metropolitana, e donde hai moitísimos temos da provincia, e donde hai, sobre todo, que unha gran cantidade de clubs deportivos de fútbol aquí no Concello de Arteixo, onde sí que hai moita ilusión por parte dos seus rapaces de poder asistir a un partido de fútbol do Deportivo. Eu creo que, ademais, isto é unha modalidade que se aplica en moitos concellos tamén desta contorna, tendo que, bueno, pues, que hai cousas negativas no que o tema do fútbol, non sei se eres moi aficionado ao fútbol ou non, pero isto eu creo que é positivo para o Concello de Arteixo, positivo para os nenos. Ya. Bueno, procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidade. O punto número 3 é proposta das festas de carácter local para o vindeiro ano 2020. Determinouse pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno día 23 de setembro a aprobación da determinación dos festivos locais para o ano 2020 co seguinte detallo: 25 de febreiro do martes de Entroido, e con unha aportación a través de intervención por unha idea dos grupos, sométese tamén á consideración da votación hora do Pleno o complemento do mesmo co segundo festivo local o 16 de setembro de 2020 a Santa Eufemia. Por último, remitir acordo ao Servicio de Traballo e Economía Social da Xunta de Galicia co Consello de Economía e Emprego. Alguna intervención? Xurxo? Sí. Entón, o que imos votar son o martes de Entroido, o 25 do 2 de febreiro, e o 16 de setembro. Vale, ok. Nada, simplemente decir que vamos a votar a favor das propostas, e ademais tendo en conta que este ano pois coinciden moitos festivos que habitualmente se toman, xa coinciden en festivo pola súa ubicación no calendario, e nos alegramos de que este ano pois a Santa Eufemia pois sexa festivo, e pedirlle ao Concello que xa que é festivo e que tradicionalmente e antiguamente era unha data que se celebraba moito neste Concello, pois que se recupere algún tipo de actividade aproveitando o festivo para dotar tamén a Santa Eufemia. Eu creo que de ser un día pois importante no noso Concello, que, como me recordaba Ana, pois antigamente pois era unha festa e unha romería pois importante do noso Concello. Ben, bueno, pois un pouquiño gracias por apoiar tamén estas datas, e como se falamos na comisión estamos todos de acordo, e é verdade que hai que poñer en valor as festas que temos e vamos en esa liña. Nada máis, moitas gracias. Estamos de acordo un pouco tamén na proposta un pouco que di Martín para, bueno, neste ano, no ano 2020, o 16 de setembro, pois un pouco potenciar ou intentar pois hacer algunha actuación dentro do que é a romería de Santa Eufemia. O único problema que nos vamos a encontrar que para o ano seguinte seguramente teremos que recuperar o festivo local do 26 de xullo, pode ser tamén un tema de debate, e despois sí que é verdade que ao mellor se Santa Eufemia non é festivo, volver a facer unha romería en un día laboral pode dar distintas circunstancias, ao mellor adaptala incluso a xente que está participando ahora co evento, pois ao mellor pois trasladar, se pode ser algún tipo de romería incluso ao fin de semana, un pouco adaptar as necesidades. Entendemos que po ano 2020, sendo festivo, sí que podemos actuar, pero bueno, a problemática vai ser os anos seguintes se o día 16 de setembro non se declara festivo. Procedemos entón a votación. Votos a favor? Unanimidade. E o punto número 4 é moción presentada polo Grupo Municipal Socialista de Arteixo sobre melloras no paseo fluvial e marítimo de Sabón con Bouzas relativo a papeleras, baños, fontes públicas e instalación dun sistema de aluguer de bicis. Sí, esta é unha moción casi podría decir que é recurrente, con algún aspecto pois novedoso, sobre todo a parte que nos preocupa, e por iso presentamos a moción. É un problema xeralizado en Arteixo, que é un problema co mobiliario público, sobre todo as papeleras, que fan que nun concello como noso, no cual pois durante os meses de inverno sople o vento e haxa pois inclemencias meteorológicas, que fan que moito do lixo que se deposita nesas papeleiras pois acabe esparcido por todo o noso territorio. Isto é grave, pero é moito máis grave cando isto acaba nun cauce fluvial ou acaba pois no cauce ou no propio mar,
generando ese gran problema que todos nos enchemos a boca de falar, co tema da presencia de plásticos no mar, falamos de plans das cidades ecolóxicas, de non sei que, do cambio climático, pero evidentemente temos que actuar, non? É certo que en varias ocasións xa se falou de que o mobiliario, pois, en algúns casos estaba anticuado, non digo que no seu día pois non se puxera ca mellor das intencións, pero a día de hoxe pois quizás non é o axeitado, cando encima tampouco pois hai unha brigada que faga unha limpieza dos paseos casi a diario para manter os cauces dos nosos paseos pois limpios. Por lo tanto, eu creo que non era malo actuar rapidamente, non deixar morrer o tema e que dentro de 9 meses ou un ano e medio volvamos a ter que traer este tipo de moción para que se faga un plan e xorzamente pois o cambio destas papeleras precisamente para que o lixo e os plásticos acaben onde teñen que acabar, que pois en reutilización ou nos nosos pois sistemas de reciclaxe non acaben no mar ou nas depuradoras facendo o problema que temos actualmente. Esa é unha das partes que creo que é esencial porque estamos falando do futuro do noso mundo e tamén de Arteixo e logo aproveitando que estamos falando pois dos paseos fluviais e marítimos e de poñelos en valor non só por o uso que fan moitos dos nosos cidadáns que a diario percorren e fan exercicio e pasean por estas infraestructuras, senón tamén polo propio turismo que se pode atraer e incluso poboación que se pode atraer precisamente por vivir nun lugar onde existan esas comodidades. Por lo tanto, creemos, e xa o pedimos máis veces, non nos parece adecuada a contestación que se nos den en outras ocasións, de que, claro, cando tes fontes pode haber pérdida de auga, pode haber reparacións. Evidentemente, cando un ten infraestructuras, pois ten que asumir que logo hai que mantelas e loitar contra o vandalismo, este tipo de cuestións, pero non está na mellor situación, por exemplo, o paseo fluvial daqui do Río Bolaños, cando non existen prácticamente puntos onde poder beber, é algo creo que é esencial para o que está facendo o exercicio, e tampouco existen sitios, lugares onde poder pois facer unha necesidade biolóxica como é pois as necesarias para calquer cidadán, incluso xente maior que ten máis problemas para este tipo de cuestións. Por lo tanto, eu creo que en outros sitios adaptaron poñer pois baños de autolimpieza deste estilo e, por lo tanto, creo que se podíamos darle un maior contido a estes paseos adecuándoos precisamente con que haxe auga, con que haxa baños e logo outra cuestión que xa falamos en máis ocasións é que incluso o propio grupo de goberno sacou en alguna ocasión desas propagandas que salen de vez en cando nos medios pero que logo non se levan a cabo, que é buscar tamén un sistema de aluguer de bicicletas tamén para que faga atractivo de cara á cidadanía pasear, facer exercicio físico e tamén eso que decía antes do turismo. Eu creo que é unha moción que se presenta en aspecto positivo, que ven a intentar buscar unha mellora tanto do medio ambiente como dos nosos cauces, como dos nosos paseos e, polo tanto, esperamos que o Partido Popular vota a favor. Nada máis. Ben, por suposto que estamos de acordo ca moción. Pensamos que, aínda que aquí fala do tramo Sabón con Bouzas, nós queremos facelo extensivo a todo o que a costa e todo o que a zona de lecer, de recreo que hai no Concello de Arteixo. É simplemente se trata de querer ou non querer dar servizos, porque estamos vendo o río que pasa por Arteixo, feito un desastre. Dotar de servizos aos nosos paseos creo que é aumentar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. E temos unha costa impresionante, por incidir un pouco no que di a moción do tramo Sabón con Bouzas. E non podemos deixar abandonar cada vez que hai un deterioro ou un acto de salvaxismo, non podemos abandonar estos servizos, basicamente. E máis, a moción di porque axudan a fomentar o turismo, evidentemente. Nós tamén
propuxemos hai moito tempo para o fomento do turismo que o Concello creara unha zona para que as autocaravanas se establecesen aquí e non que tiveran que ir a Laracha, a Carballo, etc. etc. Aprobámola. Creo recordar que a aprobamos e onde está? Onde está? É que vou rematar co que dixen ao principio. Trátase de se se quere ou non se quere dar os servizos, nada máis. Vale, ben, nada, dicir que compartimos e que vamos a votar a favor esta moción porque realmente consideramos que é unha responsabilidade nosa, por suposto, pois dar o benestar aos nosos cidadáns e poñer en valor tamén o turismo de Arteixo con toda a costa que temos e todo os paseos marítimos e fluviais. Polo tanto, este é un traballo que levamos facendo, xa non é de agora, senón que levamos tempo facendo, e que son observacións e o que estamos facendo é previr. Empezamos tamén xa co cambio do cambio de modalidade dos residuos que vai xa en esa liña, entón estamos a falar pois da sensibilización e da prevención, non? E da concienciación tamén dos veciños. Mencionaba tamén Martín o tema do vandalismo, que a veces é verdade que dotamos de todo este equipamento, pero temos que confiar na nosa poboación e queremos pensar que cada vez pois vamos a dispor de estas que as vamos a cuidar, non? Que é do que se trata. En canto aos baños que temos disponibles, tamén se estamos a traballar na ampliación do horario precisamente para que a xente que vai a pasear, como pode ser o Paseo de Sabón, que dispoñemos ali de baños pois que estén abertos nun horario máis amplo, como pode ser tamén no Seixedo, que tamén dispomos de baños pois que estén abertos durante todo o ano e nun horario máis amplo, vale? En canto ao sistema de alugueiros de bicicletas estamos valorando tamén, é dicir, que isto parece un copia do proxecto que xa temos en marcha, non? Polo tanto, si é certo que o vamos a votar a favor e tamén compartindo que disuso que vai a ser extensivo, non nos vamos a centrar só en Conbouzas, sino que temos moitas zonas verdes aquí en Arteixo que temos que poñer en valor. E en canto á zona de autocaravanas, tamén estamos traballando en eso, de feito me incidiu o meu compañeiro Novo, que precisamente onte foi a unha reunión cafegán para tratar este tema e, bueno, na medida en que se poida, estamos avanzando. Vale, gracias. Sí, alegrarnos de que exista, de que se vaya a votar a favor e que exista pois esa intención de levar a cabo pois as cuestións que se piden nesta moción que son claras, non? Facer un plan para trocar as papeleiras, orzamentar a instalación de baños e fontes públicas no entorno dos paseos fluviais e marítimos e elaborar un estudio de instalación de un sistema de aluguer de bicicletas. Me alegro que cada vez que presentamos algo xa este dentro do proxecto do Partido Popular, me alegro moito. Solo esperar que se execute. Os plans e os proxectos están ben, pero das autocaravanas se leva falando dende fai moitísimos anos. Isto tamén se leva falando dende fai moitísimos anos. E o que se lle pide ao Partido Popular é que teña un pelín de premura para levar a cabo as cuestións que se acordan aquí. Seguramente que algún día traerei un recopilatorio nunha moción de todas as mocións que o Partido Popular vota a favor e despois non fai absolutamente nada do que se pon nelas. Por lo tanto, pedir que se ten ese interese por levar a cabo este tipo de cuestións, pois que o podemos falar, que se pode tratar en comisión, en xunta de voceiros, ou en reunións informais, e tomar decisións. Está claro que se pode poñer un lugar para as autocaravanas, pero seguramente o que teríamos que facer é pois xa unha decisión, reunirnos, onde van a estar ubicadas, falar entre todos e proxectar eso. Dicir que vamos a facer e ter, como sempre, pois na cabeza que se pode facer, pero que non proxectamos absolutamente nada, nin hai nada escrito sobre eso, pois leva simplemente a que estemos nunha eterna promesa que logo non se ejecuta. Eu non digo que teña que ser pasado mañá, pero sí que sería bon, pois, que sabendo que hai propostas e que hai lugares e que se podría establecer en moitos sitios e que é unha discusión que eu creo que chegaríamos a acordo rapidamente, pois que
que se se quere levar a cabo un sistema de aluguer de bicicletas, pues que se traballe e que se poña en funcionamento, non que se diga na prensa fai no ano 2016 ou 2015 ou ano que sexa, e que quedemos sine die simplemente dicindo que sí, que hai un proxecto. Ejecución e, sobre todo, cumplimento. Se se presentan mocións e se votan a favor é para cumplirlas, non simplemente para pasar expediente e quedar ben ante a opinión pública, nada máis. Marti, pareceme mentira o que estás dicindo, porque realmente estamos falando do tema das papeleiras, do liso, pero se acabamos de vir de cambiar unha modalidade de recollida de reciclase e de liso, estamos establecendo, non é que estemos falando de memorias que quedan en o caixón, acabamos de cambiar a modalidade da recollida do liso, entonces vamos por bo camiño. É dicir, isto non é algo novo, non é que ahora o Partido o Socialista trae aquí que vamos a colocar papeleiras novas cando xa fixemos o cambio de xestión da recollida do liso, nin que vamos a poñer os baños nos paseos marítimos cando xa dispomos de algúns deles e estamos ampliando os horarios. É verdade que os proxectos que están en marcha sempre están vivos, sempre se poden cambiar, os veciños nos traen novas suxerencias e se teñen en conta. O que quero dicir é que o que está plantexado vostede non é algo novo, e que queda no caixón menos, porque acabamos de cambiar, volvo a repetir, porque me parece que é moi importante destacalo, que vostedes nos falen dunhas papeleiras en algúns puntos concretos que ven o vento e que lle dan a volta, igual non é o mellor sistema, pero aí estamos, agradecemos a vosa observación, a teremos en conta para ir eses detalliños asustándoos, pero non nos diga que quedan no caixón cando estamos facendo proxectos de grande envergadura e cando o plantexamento que estamos facendo cos fondos FENDER van todos en esta liña, no tema da reciclaxe, no tema do mobiliario, da sensibilización e campañas de recollida e de reciclaxe, en fin. Por lo tanto, bueno, dicir que votamos a favor, pero que non algo novo. Bueno, yo quisiera decir en primer lugar que en ese sentido este grupo de gobierno, por supuesto, va a apoyar esta moción, no porque la presente por el PSOE, sino que es ya lo que estamos trabajando nosotros. Y fijarse en lo que voy a comentar ahora para lo que son la próxima legislatura. Quedan 1.339 días. 1.339 días. Y esperamos que efectivamente, si dentro de 1.339 días no actuamos en estas intervenciones, pues usted nos pueda un poco recriminar pues, las actuaciones que hacemos. Pero creo que es excesivamente, vamos a decirlo así, pobre hablar de colocación de papeleras. Y sobre todo, como dice mi compañera, cuando se acaba de renovar lo que es el sistema de recogida de basuras, en ese sentido, para la introducción de 5 contenedores para hacer la separación selectiva, ¿no? Probablemente haya que estudiar en determinadas ubicaciones, no colocar una papelera simple, sino a lo mejor o colocar papeleras ya que también con las 5 gestiones, con los 5 residuos, para poder cambiarlo sobre todo en determinadas zonas de concentración de gente. No es papeleras. Papeleras, claro, podemos, si es lo más fácil, es comprar y colocarlas en todos los sitios y no solucionamos el problema. Hay que saber efectivamente si hay en alguna determinada zona, hay que colocar grupos de papeleras de 3 con plásticos, papel, cartón, todo este tipo de cuestiones, ¿no? Sobre los baños públicos, efectivamente, ese es un tema que nosotros ya estamos trabajando en él. Cuando hemos aprobado en el POS incluso lo que es el tramo, la renovación del tramo que va desde Loureda hacia la zona de Pontedobá, se va a cambiar todo lo que es el pavimento, se va a cambiar todo el mobiliario y probablemente justo donde acaba actualmente el paseo fluvial se va a colocar, gracias a la ubicación del nuevo saneamiento, pues una zona de baños, que es lo que demanda la gente. Porque usted está diciendo colocar baños, pero creo que usted no sabe específicamente cuáles son las demandas de la gente. Y una de las demandas principales es exactamente en ese punto final de lo que es el paseo fluvial. Y ahora, con la tramitación y con la actuación de lo que es el proyecto que vamos a hacer de la mejora y el cambio de lo que es el saneamiento, va a haber allí ubicado una zona de baños, en un extremo. Se va a renovar todo lo que es ese paseo con el mobiliario y se va a renovar también con papeleras. Vamos a seguir trabajando en lo que es la renovación posterior de lo que es el paseo fluvial del Pontedobá hacia la zona de Ponte dos Brozos, en ese sentido, para ver también qué tipo, si mejoramos un poco el pavimento, si también cambiamos un poco lo que es el mobiliario y plantearnos también en un punto, a lo mejor en un punto intermedio, la colocación de la segunda zona de baños. Hay que matizar,
porque tampoco puedes colocar baños sistemáticamente por todo el paseo en una cantidad, porque después hay que mantenerlos. Podemos tener también el problema de, vamos a decir así, que pasa a veces con el mobiliario, con actos vandálicos que lo pueden romper. Entonces vamos a concentrar, acertar en lo que es la ubicación de zonas concretas de baños. Incluso estamos estudiando, y es verdad, y así lo están planteando la gente de obras, la posibilidad de colocar baños autolimpiables, que es un tema que es muy interesante, que probablemente también hablaremos con ustedes, que es directamente pues, un baño donde hay una apertura y donde periódicamente hacen una limpieza integral del propio baño, ¿no? Porque a nosotros eso sí que nos supone menor dificultad a la hora de hacer un contrato de mantenimiento de estos baños y el contrato de mantenimiento de las distintas áreas que hay de limpiar, ¿no? Esas son las posibilidades que se están estudiando. Conforme el tema de los ríos, efectivamente, en el río siempre es un eterno debate porque hay siempre dos contradicciones. Quien quiere limpiar el río y quien no lo quiere limpiar. Nosotros, y lo hemos hecho varias veces, introducir medios mecánicos en el río para limpiarlo. Y hay determinados organismos o entidades que un poco prohíben esa actuación. No, hombre, eso tiene que ser programado dentro de lo que es la Concejalía de Medio Ambiente, ya se lo va a hacer, ¿eh? Ahora, para mí, mi opinión, sí que es verdad que habría que hacer una actuación importante, incluso con medios mecánicos, dentro de lo que es el cauce todo que va por la zona del paseo del polígono industrial. Ahora, hay que pedir autorización y muchas veces las autorizaciones son contradictorias porque mientras Aguas de Galicia te da una autorización favorable, la Consellería de Medio Ambiente te da una autorización desfavorable. Hay una contradicción también entre ellos. Sí, pero te puedes limpiar, pues a lo mejor desbrozar los laterales. El problema es que tú puedes desbrozar los laterales y limpiar los laterales, pero el problema, el cauce, hay a veces que no te lo dejan limpiar. Y muchas veces, y sobre todo en esta zona de tanto arrastre de sedimento, seguramente en el entorno donde está el polígono industrial, hay que meter medios mecánicos. De nada te vale desbrozar los laterales si no profundizas un poco en el cauce, porque ya tienes el efecto de muchos años de arrastrar efectivamente ese sedimento. No consigues nada si realmente no te permiten entrar. Yo lo que digo es, con el arrastre de sedimento, tú tienes que profundizar en el sedimento. Estamos hablando de un río que transcurre por un polígono industrial. Sí que hay que meter para que ese arrastre de sedimento, pues poder eliminarlo. Si no, lo único que vamos a poder hacer es rozar los laterales, pero sí que no vamos a conseguir una verdadera limpieza efectiva del propio río. De todas maneras, antes do polígono tamén está... Siempre hemos limpiado lo que es la laguna, el entorno hasta la zona incluso hasta la zona de Caldas. Yo creo que en ese sentido sí que trabajamos. Y, consiguientemente, también procederemos un poco a renovar el mobiliario, las papeleras o grupo de papeleras, eso ya veremos un poco cómo lo hacemos, la ubicación también de una segunda zona de baños en el transcurso que va desde Ponte do Vá hacia lo que es Ponte dos Brozos. Eso sí que es importante un poco actuar. Y luego, sobre el tema de autocaravanas, efectivamente, ayer el concejal de seguridad se desplazó a las jornadas de la FEGAN, estuvo allí con los alcaldes, porque efectivamente este es básicamente para Arteixo el único condicionante que tiene, y en eso sí que hay que hacer de manera dialogada con vosotros, es la ubicación. Hay dos tendencias. Una ubicación que es implantarla en zona de playas, que es una ubicación facilísima de hacer, la podríamos hacer para el año que viene, y otra ubicación es plantearla dentro de una zona más urbana, que bueno, pues eso ya sí que requiere un poquito más de debate, consulta con todo el mundo, incluso con los propios vecinos, ¿no? Esas son las decisiones. ¿Queremos una zona de autocaravanas en nuestras playas? Perfecto, para el año que viene la podemos hacer. ¿Queremos una zona de autocaravanas dentro de un entorno más urbano? Entonces hay que buscar la ubicación ideal para que tampoco pueda interferir o molestar a los vecinos que viven allí. Ese es el diálogo. Esta moción ten como objetivo pues mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas. É unha moción que estamos todos de acordo. En ese sentido non hai ningún problema. Procedemos entón a votación. Votos a favor. Unanimidade. O punto número 5, moción presentada polo Grupo Municipal BNG relativa en relación coa emerxencia climática e mobilización do 27 de setembro polo clima. A vas ler enteira? Bueno, non sei, pode ser un pouco ao seu criterio. Intentaré resumir, non?
Bueno, bo día a todos e a todas, antes que nada. Xa no anterior pleno amosamos a nosa preocupación ao respecto da contaminación con unha pregunta, non? E ora traemos unha moción ao respecto da emergencia climática. Cada día nos chegan máis noticias máis alarmantes, máis preocupantes de diversos organismos internacionais, non? E que creo que non estamos no momento de facer declaracións de intereses e tal, senón de actuar, non? E de actuar a tres niveis. A nivel global, desde unha perspectiva galega e a nivel local, non? É por iso que propoñemos a adopción dos seguintes acordos, non? Mañán hai unha movilización mundial en defensa do clima, mañán, día 27 de setembro. Entón, o primeiro punto sería apoiar esa movilización. O segundo, en relación coa perspectiva global, na que non podemos actuar, pero sí podemos denunciar a responsabilidade dos gobernos, das grandes corporacións, etc., na actual crise climática. No terceiro punto, na perspectiva galega, o que debemos facer é reclamar do Goberno da Xunta de Galicia un marco legislativo e unhas estrategias concertadas, como dice aí, con todos os agentes económicos para atallar se estamos a tempo, que non se sabe moi ben se chegaremos ou non a tempo. Este problema, decía. E o punto cuarto, hai un quinto, o punto cuarto se refire xa á perspectiva local, non? Entonces xa se propón unha serie de actuacións que veñen aí desenvolvidas. Estas sí as vou a ler, porque, aínda que sean un pouco largas, aposta por fontes de enerxías renováveis no abastecemento, polo aforro e eficiencia no consumo, e por un modelo enerxético sustentável, xusto, accesible para os sectores máis desfavorecidos e que este ao servicio do desenvolvemento das comunidades locais e da economía galega. Primeiro punto. Segundo punto, desenvolvemento dun modelo de mobilidade sustentable, saludável e seguro. Entre relación co punto anterior e entre relación co que me falábamos na anterior pregunta, no? Que potencia a mobilidade natural, a pé, en bici, en transporte colectivo e que restrinxa ao estritamente necesario o uso dos vehículos privados a motor contaminante, de CO2. E, bueno, e demais cousas que se botan ao aire. Un terceiro punto sería o desenvolvemento de modelos urbanos compactos, accesibles, amáveis e integradores que favorezcan a cohesión social, a creación de espacios públicos e zonas verdes seguras e accesibles, o dinamismo social e a actividade económica de proximidade. Un seguinte punto é o desenvolvemento de sistemas de xestión de residuos que promovan a reducción, que fomenten a reutilización, bueno, as tres R's, non? O seguinte punto sería a implantación de sistemas de xestión pública do ciclo de auga que prioricen o aforro, a reutilización, etc. O seguinte, fomento da produción e o consumo de proximidade, economía cíclica, non? Potenciar, como último, os espacios naturais protegidos e a súa conectividade, non? E un punto último, xa con respecto, despois da perspectiva global, a galega e a local, que sería a creación dun comité ou gabinete de acción contra a emerxencia climática. Vou explicar un pouco mellor, pero xa non me vou a deter a lelo pormenorzadamente. O sea, en definitiva, se trata de deixarnos de, como mañan é o día do medio ambiente, pois facer que estamos a favor e apoyamos e tal, solamente. Senón, adoptar esas medidas que se incorporan no punto 4 a respecto da actuación local e as outras, bueno, instando a Xunta en un caso e outro caso denunciando na globalidade o que se está facendo, non? De eso se trata esta moción. Sí, simplemente decir que estamos completamente de acordo co contido da moción, que vamos a votar a favor e que eu creo que o que decía Raúl é esencial. Non é momento xa quizás de estar pois simplemente facendo escritos, comunicados, declaracións, senón tomar acción sobre un problema grave que está pois levando a este mundo a un perigo inminente de que non haxa volta atrás e que non lle deixemos unha calidade de vida ou incluso unha posibilidade de vida a moitos dos cidadáns do mundo e tamén pois do noso territorio, non? Tamén poderíamos falar en un lugar de costa de como vai afectar pois a subida do mar
e outro tipo de cuestións como a falla de auga, as migracións, moitas cuestións que ao final pois van a vir derivadas dunha crise climática que vai a convertir o mundo nun lugar moito máis complicado para vivir. Por lo tanto, eu creo que é esencial involucrarse, é esencial pedirlle ás administracións e ás empresas que cumplan pois pouco a pouco ca retirada dos combustibles fósiles con a transición enerxética que creo que ten que ser pois xusta e que ten que chegar a que dentro de uns anos pois as emisións sexan prácticamente cero e polo tanto animar e tamén pois dicirlle ao Concello que se involucre o máximo posible non só con declaracións. Eu creo que este Concello debería, como dice a folga, declarar o estado de emergencia climática, como están facendo moitos concellos do noso entorno, incluso pois desarrollar un plan de acción municipal medioambiental e contra o cambio climático tamén para saber de que formas podemos en un concello como o noso actuar para que as nosas medidas de CO2, que seguramente non son as dunha gran cidade, pero tamén son as nosas, tamén se diminúan e vayamos pouquinho a pouco pois pelexando por este tema. Simplemente decir eso, que apoiamos e que estaremos en todo aquilo que supoña traballar por ter un clima adecuado e un medio ambiente pois saudable, nada máis. Ben, por a nosa parte tamén vamos a apoiar a moción porque entendemos que isto require a implicación de todos e de todas para poder avanzar e mellorar na defensa do noso planeta, non? Temos que estar todos sensibilizados e temos que traballar todos na mesma liña. Polo tanto, sí que vamos a apoiala, incluso diría eu que habería que haber empezado por esta e non por a moción anterior, porque sí que realmente hai que tratar. Aquí falamos de medidas de aforro, falamos de máis, entón primeiro sí que temos que estudiar esa parte para logo poder aplicar esas papeleiras que comentaba o Partido Socialista e demais cas medidas máis oportunas. Polo tanto, sí que require un estudio para logo poder aplicar todas esas solicitudes que pedimos sin criterio. Vale, polo tanto, tendes o noso apoio e vamos a seguir traballando e incluso mañán podemos facer visible nas nosas redes e demais pois que estamos apoiando esta moción e que vamos en esa liña. Moitas gracias. Sí, de verdade, mira, non quería entrar no debate anterior, porque confundimos comer con beber. O sea, que ten que ver que exista un mobiliario anticuado, que fai que non reteña o lixo no interior, tanto nos paseos como no exterior, nas rúas tamén, e que acabe todo o lixo astrao por todo o pueblo. Nun pueblo onde non está funcionando o servicio de limpieza e temos as aceras cheas de merda, porque esa é a realidade. Entonces, o que estamos dicindo, se queremos volver e incidir sobre o tema, é hai un mobiliario anticuado que non retén o lixo, porque con un pouquiño de vento sale todo fora, estamos enchendo as rúas de merda, estamos enchendo o cauce do río de porquería que acaba na depuradora, estamos enchendo o mar de plásticos, e dicir, vamos a facer un plan para estudiar non sei que, porque o medio ambiente é moito máis que eso. Claro que é moito máis que eso. Claro que é moito máis que eso. Pero eso é, eu creo que unha actuación que habería que poñer en marcha e facela xa. Sexa con sistemas de papeleras que teñan para varios tipos de lixo. Sexa co que sexa poñendo tamén algún sistema público mellor para as cabichas do tabaco. Sexa, me parece correcto. Pero o que estamos dicindo é que hai un problema serio en ese aspecto, que hai moitos cidadáns que o están poñendo encima da mesa e que actuemos, que hai que actuar noutras cousas. Claro, nós aplaudimos que haxe un transporte, que se poña en funcionamento un transporte público en Arteixo e que sexa medioambientalmente sostible. Claro, e o apoyamos. Pero, decir, non, podíamos haber esperado a ter ese plan maravilloso que vai vir dentro non sei cando para poñer os buses. Non, os puxemos xa. Pois o que estamos dicindo é que se faga xa esa inversión, que se faga un plan para poder cambiar as papeleras que están enchendo de merda, tanto medioambientalmente os nosos ríos e o noso mar, como as nosas rúas. Joder, dá a sensación de que hai que buscarlle a coletilla todo. Creo que é unha cousa clara, que pasa dende fai moito tempo, que hai moitos cidadáns que queren que se actúe xa, e que o que pedimos é que se faga un plan xa, o sea, que se faga un cambio de mobiliario público para que eso non siga pasando. Entendo que sí, que se pode facer outro tipo de cuestións coa limpieza dos cauces do río, había que evaluar, pero estamos falando aí de fangos, de fondos.
nós tamén en algún momento propuxemos, olha, por que non se pode facer ou buscar a fórmula de que haxa algunha brigada precisamente igual de xente que ten máis problemas para acceder a un emprego que outras para que recollan o lixo polos nosos cauces? Podía ser unha posibilidade tamén. Por que non podía ser unha posibilidade que igual que o traballo que fan os rapaces que fan o traballo no Monticaño non houbera unha brigada tamén con rapaces que teñen problemas de acceso ao traballo para recoller esa porquería que vai quedando por aí os días despois de feira, que non se fai nada tampouco. Os días despois de feira o río dá vergüenza. E tampouco se fai ningún plan de, supoño, de concienciar os comerciantes e a xente que vai ali para que se utilicen pois, as medidas oportunas para reter eso. Me refiro, nós non estamos plantexando isto como algo negativo. Plantexamos isto como algo positivo, porque ademais ten que vir con unha solución que creemos que ten que ser inmediata. Non digo que ten que ser pasado mañá, pero que hai un problema de que o lixo sale das papeleras, o vemos todos, os que paseamos. Hai un problema de que non existen baños públicos en moitas zonas? Sí, dende fai tempo. E o pon encima da mesa moita xente. Eu non sei se vostede di que eu non coñezo o tema. Eu paseo polo paseo fluvial, vostede creo que pouco. Entonces, eu claro que o vexo. Claro que o vexo, e vexo o que lle pasa a xente maior que, pola edade, por circunstancias, ten máis problemas para poder chegar a un baño público cando está lonxe para acceder a él. E, por tanto, o que decimos é me parece ben, está en planificación, non sei que, o que dicimos é que se faga, porque aí fai tempo que se dixeron estas cousas. E me dá a sensación a veces de que non, xa estamos facendo outras cousas. Claro que facemos outras cousas, temos un presuposto de 40 millóns de euros, claro que estamos facendo cousas, faltaría máis, e un duxe de 5 millóns, claro que estamos facendo cousas, e nadie dice que non as fagamos. O que se dice é, hai un problema que é actual, que ven de atrás, porque decía o alcalde, non temos 1000 non sei cantos días para facelo, non, pero que levan 2900 días, xa, non chegaron a Antonte. O sea, e, polo tanto, vostedes que levan 8 anos gobernando e van camiño do que van, pois, supoño que terían xa pensado dende o ano 2011, que vendían aquelo de que o río estaba feito unha porquería, o cual pois, terían que preguntar a Xunta de Galicia por que non daba as permisos oportunos naquel momento. Dice, pero daquela se vendía, está. Pois agora tamén hai un problema con eso. Só pedimos que se actúe, que se faga con premura, porque inda que poda haber un plan maravilloso para facer o que sexa dentro de 100 anos, nadie dice que se agora o sistema de buses que temos actualmente local, que eu creo que é saudable e que é medioambientalmente sostible, non haxa sistemas mellores, que os hai, e seguramente que se irán implementando melloras para que o bus non sexa simplemente local e que habrá que falar de se se pode chegar a temas metropolitanos e habrá que falar de 1000 cousas, supoño que sí, pero o que estamos falando é de actuar xa. Esta crítica velada continua de que casi, non sei, que nos sintamos culpables de presentar algo que está demandando o povo e que creo que deberíamos actuar pois con premura, dá a sensación de que non sei a que queremos liar. Simplemente trasladamos unha problemática que existe entre os cidadáns e que nós observamos ao grupo de goberno local que leva gobernando máis de 8 anos. Creo que simplemente pois, se agradece que se tome en consideración, pero esta crítica velada continua de ora unha moción que ten que ver co cambio climático, decir, eso ten que ir antes da outra, non, ten que ir paralelo, porque senón non tomaríamos medidas como se están tomando en outras cuestións, porque habría que esperar a ter un plan de non sei que para actuar sobre o medio ambiente. Eu creo que todas as cuestións que se fan, sexan grandes ou pequenas, porque ao final o Concello ten que reparar dende grandes planes estratégicos para cualquier cousa que haxe nese Concello, como reparar unha baldosa, claro, isto é o día a día. Este tema é un tema importante? Eu creo que sí. Eu creo que sí, moitos cidadáns o poñen ademais en valor porque é algo que vemos todos aqueles que paseamos por paseo fluvial, o vemos, que é como as bolsas se levantan e o lixo acaba por todos os lados. É grave nas rúas, pero bueno, acaba pasando máis tarde que pronto a limpieza, pero nos cauces dos ríos é un problema moito maior e xa no mar é un problema porque é un problema global. Existen islas máis grandes que islas de plásticos. Por lo tanto, se pode actuar? Sí. Se pode facer mellor? Sí. Se pode implementar un sistema de recollida con diversos materiales? Sí. Se pode recoller mellor o sistema de cabichas? Seguro que sí. Pero fagamos algo. Non vou a debatir, non vou a entrar en debate porque xa o falamos anteriormente, xa o falamos agora. O único que digo é que sí que é un tema moi importante que o vamos a apoiar e si lle pediría en este caso a Martín que se dirixa e que utilice os termos apropiados, porque como empezou esta intervención non me parece o máis apropiado que se dirixa así aos nosos cidadáns e a nosa poboación, porque sí que confiamos nos veciños de Arteixo que están sensibilizados e que vamos na línea de que cada vez o noso pobo vai a estar máis limpo.
Polo tanto, utilicemos os termos apropiados porque en outras ocasións estos termos malutilízanse pola súa parte. Polo tanto, controlemos as palabras. Só digo isto. Moitas gracias. Bueno, un pouco decirle, en este caso, o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, está ben esta moción e, por suposto, que a vamos a aprobar porque prácticamente nos estamos facendo e desenvolvendo con casi todos os puntos. Me gustaría que en ese sentido, pues, un pouco foran máis coñecedores un pouco sobre o que estamos desenvolvendo aquí en Arteixo. Aposta por las enerxías renovables no abastecemento. Bueno, pues é verdade que despois de moitísimas dificultades, pues estamos sacando que abastecemento mediante unha xestión pública, mellorando sobre todo o dato máis importante, reducindo pérdidas. Nos encontramos unha rede con 55% de pérdidas e ahora podemos estar por debaixo xa do 25% de pérdida de auga, que era o principal problema. De nada nos vale, ao mellor, poñer unha placa solar no que é un bombeo, cando temos que seguir bombeando auga e seguir perdendo a co consiguiente desperfecto e despilfarro enerxético. Ese é principalmente o problema. O desenvolvemento dun modelo de mobilidade, eu non sei se se enterou que quizá Arteixo é un dos concellos que está máis involucrado con ese tema, que aposta en marcha do que é o transporte interparroquial, o transporte circular, que a próxima compra polo tema dos fondos DUSI dous buses grandes de tecnoloxía híbrida, seguramente de gas, e 3 microbuses pequenos para facer un pouco que é o transporte interparroquial. Se hai un concello que aposta pola mobilidade e a mobilidade sostible, eu creo que é o concello de Arteixo. Isto sí que me fai gracia, teño que facer un pequeno comentario, desenvolvemento de modelos urbanos compactos, accesibles, amables e integradores que favorezcan a cohesión social, a creación de espacios públicos e zonas verdes, seguras, accesibles e dinamismo social e actividade económica e comercial de proximidade. Isto é o que me dicían a mí en primeiro de carreira, en arquitectura, é como unha frase copiada. Chegaba o profesor de urbanismo e nos decía exactamente isto. Eu creo que nestes anos se ha avanzado moito aquí en Arteixo, moito, no que é, sobre todo, o desenvolvemento de modelos urbanos. Queda moito traballo por facer, efectivamente, pero, bueno, nese sentido, nos seguimos traballando nese desenvolvemento. Bueno, que vostede poña aquí desenvolvemento de sistema de xestión de residuos que promovan a reducción e fomenten a reutilización e establezcan un tratamento de proximidade, eu creo que debería de ser o que está facendo Arteixo. Cambio o modelo creemos que é acertado para fomentar o que é a reciclaxe. Habría que ver que modelos hai en outros concellos, incluso concellos gobernados por vostedes, onde, pois, non sei se presentan esta moción eses concellos, pois, ao mellor un pouco lles fan reflexionar e dicindo que están incumplindo todo o que son as normativas actuais para o tema europeo, para o tema do reciclaxe. Pero, bueno, e logo, implantación de sistemas públicos de xestión do ciclo de auga, efectivamente, tivemos que intervir unha empresa e tivemos ahora que xestionar de maneira pública a auga con todas as dificultades que hai. Con todas. Dificilísimo. Complexo. Pero estamos aí un pouco traballando nese sistema. E fomento a produción do consumo de productividade, potenciando as iniciativas de produción e comercialización de produtos locais, ten que vostede ver as liñas do DUSI, tanto de agricultura ecolóxica como de Arteixo Comercia, non? E logo, potenciar os espacios protegidos, tamén estamos de acordo nese sentido con vostede. E o Grupo Socialista, eu creo que se pode facer unha crítica e se pode pedir que se mellore o que é a limpieza viaria. Ora, decir que as aceras están cheas de merda, pois nós de aquí, eu me comprometo a trasladar aos traballadores da autoridade da empresa e decirle, mira, é que o portavoz do Partido Socialista di que as aceras están cheas de merda. Sí, se o pode decir, pero sabe que está cheo de merda? Sabe que está cheo de merda? Ben, sabe que está cheo de merda? Sabe que está cheo de merda? O Concello de Coruña, gobernado polo Partido Socialista. O Concello de Coruña é unha das maiores críticas que fan os veciños. Cheo de merda, os barrios cheos de merda. Todo é mellorable, claro que é mellorable. E pode dicir vostede, facer unha crítica que solicita e pide ao mellor o que é maior limpeza nas rúas, pero decir que as aceras están cheas de merda, tiña que ver como estaban cando estaban gobernando vostedes. Eso tiña que ver a merda que había, en ese sentido. E logo que me parece moi estrano que se preocupe ahora vostede polos plásticos do río. O plástico do río nunca vai unha depuradora, porque ten a captación polo propio bombeo. E os plásticos do río, por favor, eu sí que pediría, isto non é un tema de botarlle a culpa ao Concello, isto é un tema de concienciación cidadá. Concienciación cidadá. Quen vota, efectivamente, quen vota
quen bota xeralmente o que son os plásticos ao río? Pois xente moitas veces que é incivismo. Pero vamos a ver, Martín, coñecemos perfectamente e somos coñecedores do que o que. Sí, pero estamos falando do tema... Mira, a principal, vamos a dicir así, contaminación de plástico do que é o río fluvial é por falta de concienciación cidadá. Falta de concienciación cidadá. E pasa moitas veces. O que me di, isto sí que me parece extraño, días despois da feira co río da Vergoña. É culpa do Concello ou é culpa, neste caso, dos feirantes ou das persoas que van a un pouco a facer a feira? Hai que saber, sobre todo, efectivamente, intentar concienciar cada vez máis a xente deste sistema e desta situación que se dá, porque o cambio climático está aí. O cambio climático está aí. E o cambio climático, pensade que a actuación que pode facer un Concello é mínima en proporción ás actuacións que poden facer as institucións superiores. Isto é un tema de Estado. É un tema de Estado. A nós, reciclar un pouquiño máis contra a situación que se pode dar, pois, o consumo do CO2, a contaminación das grandes industrias, toda esta situación. Nós podemos axudar, poder o noso granito, pero se non hai realmente unha implicación dos gobernos estatais, aquí estamos falando, pois, de cuestión que se pode mellorar, efectivamente. Non levaremos unha cantidad de bolsas de plásticos ao mar, pero que pasa? Se hai algún problema de que non hai depuradoras ben funcionando, non está todo o que é o ciclo de agua terminado, hai contaminación en todos os sitios. E non depende. O Concello, por suposto, pode axudar e por eso vai apoiar esta moción. Pero non é un tema, principalmente, que poda resolver só o Concello. Efectivamente, nós levamos 2.900 días gobernando. Sí. E menos mal. E menos mal, porque o cambio que hemos dado en infraestructuras, equipamentos e actuacións no Concello de Arteixo ha sido valorado o 26 de maio por 7.500 veciños. Eu creo que 7.500 veciños han respaldado a nosa xestión e 7.500 veciños respaldan a nosa xestión para que nos próximos 1.339 días nos permitan seguir traballando e dentro de 1.339 días valoren efectivamente se o noso traballo ha sido bo ou sido malo. Procedemos entón á votación. Si es breve, vale, porque ya pasamos los turnos. No, quería decir que esta moción non se trata de ponerse medallas e botar as culpas aos demais e máis entrar en un debate estéril. O que se trata é de facer medidas, de actuar, porque senón vamos ter cru. A mellor nos pilla de repaso por nosos fillos ou nosos netos, entonces basta xa de debates estériles. O sea, se poden ver todo con respecto a algunos puntos que hai aquí, pero hai que actuar máis. Entonces se trata de poner unha chamada de atención, é dicir, hai que actuar xa. Desarnos de ti máis, de ti non sei que, eu fixe non sei que. Está claro que non estamos facendo o suficiente. E en eso vai estas medidas. Non? Procedemos entón á votación. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 6 é moción presentada polo Grupo Municipal Socialista sobre a política do Goberno galego en relación ao comenzo do curso escolar. Martín? No. Patricia? Hola, bos días a todos e a todas. O primeiro de todo, perdonádeme, porque non vou ter o discurso tan fluido como me gustaría, porque, como podedes ver, teño a voz un pouco tocada, vale? Vou ler tamén o principio, a falta de práctica, vale? Xa iremos soltándonos. Nos, o Grupo Municipal dos Socialistas de Arteixo, de acordo e ao amparo do previsto na regulación de organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locais, desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción sobre a política do Goberno galego en relación ao comenzo do curso escolar. A educación pública é unha ferramenta fundamental para garantir a igualdade de oportunidades e para conquerir que calquera neno ou nena poida acadar un desenvolvemento pleno das súas potencialidades e, con iso, loitar por un futuro máis próspero. A educación é prioritaria, tamén para acadar unha economía máis próspera e unha sociedade máis puxante. A aposta pola educación pública é fundamental para a xustiza social. A premisa de que nin o nivel de renda dunha familia nin o código postal determinen o futuro dos nosos nenos e das nosas nenas implica a necesidade de compromiso coa educación pública e co sistema público en conxunto para que o futuro deses nenos e nenas dependa exclusivamente do seu esforzo e das súas capacidades. Para iso,
Necesitamos unha educación pública de calidade que se centre nos alumnos e nas alumnas, particularmente naqueles e naquelas con algún tipo de diversidade funcional, que aposte polos docentes e as docentes como piar básico do sistema e que persiga a excelencia e non a exclusión no seu funcionamento. O Goberno da Xunta aplicou recortes e políticas que non melloran a calidade do sistema educativo en Galicia. Recortes que, baixo unha falsa mensaxe de eficiencia e equidade, teñen fondas razóns ideolóxicas. Unha década de recortes educativos que se poden concretar en recortouse o seu orzamento en educación na última década e inviste agora 180 millóns de euros menos en educación que hai 10 anos. Hai case 1.500 mestres e profesores non universitarios menos que hai 10 anos. Peche de escolas, reducción de unidades escolares, negativa da Xunta a recuperar a gratuidade universal dos libros de texto, implicando custes excesivos para moitas familias, insuficiencia de escolas infantís e suspenso pola falla da aposta pola universalización da escolarización de nenos e nenas de 0 a 3 anos, falla de compromiso co profesorado que está en peores condicións docentes con recortes nos dereitos laborais e na súa propia formación continua, ausencia política de país para garantir unha oferta educativa axeitada no medio rural, negativa a implantar a gratuidade da primeira matrícula no sistema universitario galego, esquecemento e falta de apoio convencida á formación profesional. E vadesme perdonar que neste punto que estou lendo cousas que son máis xerais, incida un pouco no que é máis arteixo, vale? Aquí vadesme permitir que o faga dende a miña experiencia, xa que, como todos sabedes, eu vivo día a día nas aulas todo o que está sucedendo. Mirade, cando falamos de recortes en canto ao profesorado, eu quero falar do que nos pasou a nós, digo a nós en representación dos profes, non a nós como cole, a principio de curso. O colexio empezou o día 11 de setembro, sí? Tiñamos baixas, que todo o mundo sabía que estaban, baixas que estaban colgadas na nosa aplicación, que é o Xade, e baixas, profesores que se chamaron o día 10 pola tarde, para poder aforrarse desta forma o sueldo que implicaría pagar a un profesor dende principio de setembro, que é cando nos empezamos. Podeos parecer que o millor isto pois non é para tanto. Nós temos uns profesores que empezan o día 10, esas aulas están cubertas. Si é certo, totalmente certo. Que pasa? Nós, os 10 días anteriores a que entren os cativos nas aulas, o que facemos é preparar o curso escolar. Facemos unha adscripción, quere decir que cada un dos profesores do centro adscríbese, únese, elixe, digamos, a clase que vai dar, vale? En función a eso, temos unha serie de reunións, como, por exemplo, podería ser a que se marca co Departamento de Orientación. Nesa reunión o que se fai é aprender e ver revisar os expedientes que hai en cada unha das aulas que nós temos que traballar nelas. Os profesores que se nomean o día 10 pola tarde non teñen esa reunión, si tenades pois, obviamente, pero non teñen esa reunión previa ao comenzo das aulas, vale? Os profesores, cando os chaman pola tarde o día 10, o único que saben é que van a ir a tal e cal colexio e canta vai a ser aproximadamente a duración desa baixa, vale? O que non saben eses profesores é cal é o nivel ao que lles vai tocar estar adscritos, co cal chegan digamos, con descoñecemento de cal vai ser o material que van a ter que usar, cales van a ser as características dos rapaces cos que van ter que traballar. Isto tamén implica que os pais van a ter unha serie de, digamos, efectos negativos. Sabedes que últimamente en casi todos os colexios o que se fai é que a reunión cos pais levase a cabo antes de que comece o curso. Para qué? Pois para poder falar con eles antes de cales van a ser as metodoloxías que se van a seguir durante o curso, que os pais poidan falar co profesor que lle toca como tutor o seu alumno, poidan contar cales son as características dos seus nenos. Pois ben, resulta que esas reunións os profesores que non están nomeados teñenas que facer despois, co cal sabedes que hai o millor 5 cursos que si tiveron esa reunión, mentres que hai un curso ou dous, dependendo dos casos, no que non saben nin quen vai ser o profesor dos seus fillos. Vale. Eso sería unha das consecuencias. Outra, é ben certo que nós somos un colectivo, por sorte, que nos damos bastante apoio entre nós e sempre hai alguén que che bote unha man cando tes problemas dende fora.
As aulas, todos sabedes que sempre se aproveita para facer as obras que se están facendo necesarias nos coles no momento en que non están os peques, que é en verán. Obviamente, as nosas limpiadoras, que además fixeron un traballo impecable, deixan todo colocado, pero claro, as mesas, as sillas, os profes chegan o día 11 ás 9 da mañán e hai que colocar todo. Vámolo facendo anterior. Pero bueno, eso son pequenas cousiñas. Baixas, que todos sabedes que si son... se me cortas así, vaime quedar en nada intervención. A min que me gusta falar, intentarei resumir, vale? Sí, non te preocupes. Sí, intentarei resumir, non te preocupes. Baixas, que todos sabedes que se non son de 15 días non se cubren, co cal hai un baile de profes por esas aulas. Quero facer, xa que Carlos me comenta que teño un minuto, intentarei apurar o mes que podo, quero facer referencia Sí, sin ningún problema. No sabía que tenía un tiempo mínimo de intervención, pero no te preocupes que ya lo... Vale, Carlos, no pasa nada, que ya... Sí, Carlos, que no te preocupes, que ya corto, vale, no hay ningún problema. Lo que pasa que me parece que es un tema importante, ya que tanto tus hijos como los míos, como los de muchos que están aquí, es un tema que están sufriendo. Por eso me parece importante explicarlo, pero no pasa nada, que ya lo termino ahora. Lo único que me gustaría es hacer hincapié en que sí es cierto que se cumple la legalidad vigente, es algo que por supuesto que se cumple, hay un catálogo que por supuestísimo que se cumple, pero quiero hacer incidencia en que a veces la legalidad vigente no se adapta a lo que es pedagógicamente necesario. Como me piden que acabe ya, no tengo ningún problema en ir terminando y comentar que me gustaría hacer referencia a lo que todos sabéis que pasa en este concello, que es colegios con aulas saturadas, aulas que están rondando 25 y en algunos casos 27 alumnos. Simplemente me gustaría saber también, Inés, si puede ser, por favor, te agradecería si me cuentas cómo va la creación o futura creación del colegio, si puedes, sí, y si viene a cuento. Y ya para terminar, Carlos, sí, acabo. Por lo anteriormente expuesto, esta corporación local acorda rexeitar a política de recortes e desmantelamento da educación pública que está levando a cabo o Goberno do PP da Xunta de Galicia, que provoca a perda de calidade no servicio público educativo e lesiona principios como os de igualdade de oportunidades, xustiza social e equidades. Instar a Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a reverter de xeito inmediato os recortes levados a cabo e a apostar decididamente por un sistema educativo público, universal, gratuito e de calidade, remitir os acordos aos grupos do Parlamento de Galicia e da Xunta de Galicia para as súas tomas en consideración. Non podo terminar sin disculparme, Carlos, por usar máis tempo del que debía. Non era mi intención, lo tendré en cuenta para as siguientes intervenciones. Mira, aquí los tiempos más o menos están tasados. 5 minutos la primera intervención y 3 minutos la segunda intervención. Tenemos cierta flexibilidad. Yo lo que dije es, no empecé poniendo el tiempo de tu intervención, es lo que dejé un margen, tienes una intervención de 8 minutos y ahora tienes una réplica, que tampoco tenemos que ir al punto exacto de los 3 minutos. Yo lo que digo es que para todos y para las distintas intervenciones, que un poco, oye, controlemos. Aquí siempre hubo margen. No hubo siempre lo que es el tema estricto. Lo que pasa que es bueno un poco saber exactamente cómo es el reglamento del organismo. Entiendo que además, siendo la primera intervención, consideres que no tienes que explicar ningún problema. Ben, sí, creo que non hai dúbida ninguna. Imos votar a favor desta moción. Entendemos que a educación e a cultura son fundamentais para esta sociedade. E non son fundamentais para o PP cando goberna, porque evidentemente os recortes que se levan dados desde 2007 son brutais. E que ademais incluso podemos leválo ás mocións que estudamos ou discutimos ou afrontamos anteriormente. É que o vandalismo do que falábamos antes, por exemplo, supérase con educación, supérase con cultura. A cultura e a educación son fundamentais. Xa non vou entrar se faltan 1.500 profes ou, evidentemente, eso está aí. Pero que o fundamental é apostar pola educación, é apostar pola cultura. É que non hai outra. É que rexeitamos a política de recortes que fixo o PP na Xunta de Galicia. Evidentemente,
porque iso é unha perda de calidade na educación e é unha perda de calidade que redunda na nosa sociedade. E, entre outras cosas, porque hai moitos rapaces que cando acabaron de estudiar, ese é un dano colateral a todo isto, pois tiveron que marchar, non? E, evidentemente, temos que remitir todo isto, se a aprobamos, pois ao Parlamento e á Xunta de Galiza, e que revirtan a maior brevidade posible todos estes déficits que nos leva acumulando o goberno do PP da Xunta desde 2009, 10, 11, todos estes últimos anos, nada máis. Ben, estamos de acordo que a educación é primordial, sen dúbida algunha, Xurxo, e darche a benvenida por a intervención, a primeira intervención, vale? E tamén poñer en labor o teu traballo, que entendemos que é o teu día a día, e ninguén mellor que ti pode coñecer como desenrolades pois ese traballo, non? O contacto cas familias, o contacto co alumnado, eso ninguén o pon en dúbida, non? Pero sí é certo que a mí tamén me tocou este ano estar máis aí en primeira liña, en contacto cos centros educativos, e o certo é que estiven con cada un deles na posta en marcha, o vivín tamén de primeira man, entón non comparto de todo un pouco a exposición que comentabas, porque non estou de acordo ca moción, é dicir, xa adianto que non a vamos a votar a favor, porque entendemos que, en primeiro lugar, o Concello de Arteixo temos unha aposta moi forte pola educación, por toda a inversión que levamos facendo durante todos estes anos, E, por exemplo, cando mencionabas o tema das obras, precisamente se eu fai moi pouquiño na prensa que fixemos unha inversión de máis de 100.000 euros en obras, e en obras que foi persoal contratado dende o Concello, foi persoal municipal quen estivo facendo a limpeza e tamén a distribución de todo o equipamento que se facía, porque a día de hoxe a labor que estamos a facer é que todos os centros educativos concentran todas as demandas no Departamento de Educación e dende aí se distribuye todo o traballo e entón nos constan cada movimento de mobles e daí se manda persoal municipal a facer ese traslado, xa sesa dun moble, xa sesa a colocación dunha cortina, xa sesa, e máis, concretamente no centro educativo do que formas parte temos 2 persoas que levan a cabo o mantemento e a conserxería dese centro, polo tanto, entende que eu non podo apoiar eso porque non é real, vale? E logo, dicir, por outra parte, cando comentabas o tema dos recortes de profesorado e demais, aquí en Arteixo non nos consta esa parte. Dicir, eu tamén, como nai, a miña filla iniciou o curso escolar como o resto dos alumnos de Arteixo e a profesora titular está de baixa. El, o seu primeiro día, tiña a súa profesora que a sustitúe, a recibiu sen ningún problema e está indo con normalidade á escola. Polo tanto, tampouco podo permitir que se diga que hai recortes cando non estamos sufrindo esa cuestión aquí en Arteixo e, ademais, por exemplo, nunha das escolas infantís que temos en Pastoriza, o Colexio de Barrio Novo, precisamente, temos unha auxiliar de conversa a maiores, é dicir, que temos novas dotacións de recursos humanos nos nosos centros escolares, polo tanto, non podemos apoiar esa moción. En canto ao profesorado, tampouco sufrimos recortes, porque, de feito, intereseime moito polo tema, porque, como ben dicía, é algo que nos preocupa moito e que estamos con todas as negociacións coa Xunta, que vamos en moi boa liña con ese centro do que me preguntabas, que logo xa o alcalde che contarán máis detalle, pero sí é certo que o alumnado, no ano 2008-2009, que me retratei hasta esa época, tiñamos un alumnado, co SIES tamén, co ciclo, o sea, co superior, que estábamos en 3.337 alumnado e a día de hoxe contamos con 4.080 alumnos. Pero este equitativo, é dicir, que a Xunta de Galicia, evidentemente, según as necesidades e as demandas de cada concello, redistribuye os seus recursos e entón dota de recursos necesarios. E tamén partíamos que tiñamos no ano 2008 menos de 312 profesores e a día de hoxe xa contamos con 348 profesores. É dicir, que hai un ascenso e hai unha dotación maior, hai unha aposta por isto. Por lo tanto, non podemos dicir o contrario e, sobre todo, cando estamos cas negociacións que fai estes últimos anos, trouxemos, ademais, formación profesional nova, como é a formación básica, o Concello de Arteixo en canto a hostelería
e en canto a electricidade, que non dispoñíamos desta formación. Polo tanto, en Arteixo, concretamente, non podemos falar diso porque vemos que estamos avanzando e estamos avanzando na negociación de que en próximos anos de futuro vamos a traer novas liñas de formación para Arteixo. Estamos a falar dun novo centro educativo, entón eu penso que aí os pediría que fósemos todos da man para realmente poder cubrir este tipo de necesidades. E, ademais, como se é unha competencia da Xunta, que aí sí que estamos de acordo, tamén manexo datos deles, no que, no seu caso, nos anos de bonanza económica, onde estaba tamén o bipartito, porque aí Xurxo tamén facía mención en algún momento, tiñamos unha taxa de abandono educativo temperá do 25,8%. E as políticas educativas actuais da Xunta, en este caso, estamos manexando un 14,3%. Mirad a diferencia, é dicir, que tampouco estamos indo tan mal para falar de recortes. Eu entendo que a vosa posición, xa sexa na educación, os 4 pilares básicos, xa sexa educación, xa sexa sanidade, xa sexa tal, todos son recortes. Pero, en realidade, estamos vendo que cada vez hai máis recursos, que cada vez hai máis dotacións de equipamento, polo tanto, que é mellorable? Sin dúbida que sí que é mellorable, pero tampouco podemos dicir que estamos indo para atrás. Eso tampouco o podemos permitir. E logo, en canto a, porque a moción si fai mención das infraestructuras educativas, que en este caso tamén avanzamos en 50 grandes obras en toda a entorna, é dicir, que seguimos dotando de recursos, investimento en centros educativos supera con moito os 300 millóns de euros que se están aplicando, dende a Xunta estamos a falar, porque é verdade que é competencia deles. E xa vou rematando porque sí que teño máis datos que son como é o tema da aposta que está facendo a Xunta por o transporte público para favorecer o alumnado que chegue a todos os centros educativos, que teño todas as cifras aquí, tanto de alumnado como de inversión en transporte público, de todo o que poderíamos falar, o tema da compra de material, que tamén estamos a falar, o proxecto do libro digital e o libro solidario, que ningún neno se queda sin tal, e temos esas axudas económicas que complementamos dende o Concello de Arteixo se a Xunta non chega. Exacto. E logo remato tamén que as tasas universitarias que son as máis baixas de Galicia. Son as máis baixas do Estado, perdón, as de Galicia. Entón, con esta que podería seguir, non vamos a apoiar a moción. Gracias. A ver, Inés, lo primero, no sé si es que yo me he explicado mal o no me has entendido o ya te digo, no sé. Creo que en ningún momento de mi intervención he hablado de las obras. Obviamente yo no te puedo decir, y aparte lo he dicho, que se había trabajado en verano. Yo no te voy a decir que no hayáis hecho obras. Obviamente no lo puedo decir porque las he visto yo, se han hecho en Galán, se han hecho en mi colegio, se han hecho en otros centros. Obviamente en ningún momento creo que he mencionado eso. Otra cosa que te quiero comentar, que entiendo que lo has entendido mal, yo convivo día a día con las limpiadoras de mi centro, que hacen una labor, como te he dicho anteriormente, impresionante, porque son muy pocas para lo que tienen que hacer. O sea, en ningún momento ha salido de mi boca que yo me haya quejado del trabajo que han hecho ellas para poner a andar el colegio, Inés. A lo que yo me refería no ha sido a que yo haya tenido que estar trasladando muebles de un lado a otro, porque no es verdad. No es a eso a lo que yo me estaba refiriendo. Cuando yo me refiero a que los profesores entran en un aula y no tienen sus aulas colocadas con las mesas y las sillas, lo que quiero decir no es que las mesas están fuera, que las mesas están en otros lugares. A lo que yo me refiero es que se llegan, como yo me encontré la mía, que es lo normal. Ellas han limpiado mi aula, impecable, como te he dicho antes, impecable, y obviamente las mesas estaban todas contra una esquina, porque es normal, porque necesitan colocarlas así para poder limpiar todo. A lo que yo me refiero es a colocar nuestra aula para recibir a los niños. También te he dicho que el día 11 están los profesores que estaban nombrados. Eso no es lo que yo te he dicho, que no estén nombrados. Lo que yo te comento es que se nombran la tarde anterior y que esos profesores no saben qué curso van a dar ni cómo va a ser la clase que se van a encontrar porque no han podido realizar antes esas consultas de expedientes. Es lo que yo estaba intentando transmitirte. En ningún momento he querido poner en duda ni la labor que se hace con respecto a las obras, porque creo que sí que se hace, ni por supuestísimo, para nada, el gran trabajo que están haciendo las limpiadoras en el colegio. Para nada, vamos, es que no ha sido mi intención, no sé de dónde se ha podido interpretar eso.
Y después, en cuanto a los datos que tú me das, los datos que yo tengo también son datos públicos, que son los que te estaba refiriendo aquí. Es que podríamos entrar en una guerra de datos que realmente me parece que no son necesarios. Yo sí tengo claro desde dentro que sí estamos sufriendo recortes y que sí nos estamos encontrando con menos profesorados de lo que nosotros necesitamos. Pero bueno, a ver, que ya te digo, sería una guerra de datos y se me acaba el tiempo de intervención. Bueno, Xurxo, empiezo contigo y pido que me aclares, porque en la intervención tuya dijiste que os recortes empezaron desde ano 2007. Sete. Sí, é do 2009. No, pero te pregunto si rectificas, ¿Cómo? No, porque si los recortes empezaron desde 2007, los empezasteis vosotros cuando gobernabais el bipartito. A ver. Claro, joder, es que hai que saber... A crise comezou en 2007. 2007-2008, ¿no? Bien. Os primeiros recortes brutais que empezaron, ademais, con unha das cuestións que pon aquí, de eliminar a partida que había para libros gratuitos, de quen foi? Por exemplo, de quen foi? De quen foi? Sí. Bueno, tes toda a razón. Os recortes empezaron do 2007, é verdade, cando un ten responsabilidades de goberno e ten unha limitación presupuestaria, pois efectivamente ten que facer recortes. Claro, como o 2009 xa empezou a gobernar o Partido Popular a Xunta, pois a partir de aí xa foron os recortes brutais. Antes eran recortes pequeniños. Cando gobernaba o bipartito, recortes pequeniños. Ora, cando gobernaba o PP, recortes brutais. Sabes cal é o principal recorte que hai? Efectivamente, a acción de crisis foi o bipartito acabou un presuposto da Xunta con 12.000 millóns de euros. O bipartito. Estes anos de crisis, a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, ten un presuposto aproximadamente de 9.000 millóns de euros. Un 30% menos. Donde as principales partidas se van tanto en sanidade como en educación. Isto é, efectivamente, é un tema complexo, difícil, que en algún momento, pois, tanto a sanidade como a educación consumen tantos recortes que hai que intentar optimizalos. Eu, volvo a dicilo, por favor, estou en mi turno de intervención. O principal recorte que hai, efectivamente, cal é o principal recorte que hai? Pois, se o goberno do Estado non lle paga a Xunta os 700 millóns de euros que lle debe deste ano, pois, por suposto que ten que facer recortes. Pero recortes como están facendo todas as comunidades autónomas. Vir aquí con esta, vamos a dicir así, vir aquí con esta moción é demagoxia pura e dura. Pues si no hay presupuestos desde el 2017 que los aprobó el Montoro, pues haga usted una reflexión de la desfeita del gobierno que hay, de mandarnos ahora unas segundas elecciones, de estar por lo menos hasta mediados del año 2020 sin presupuestos, sin pagar las deudas a las comunidades autónomas y aún encima que vengan ustedes con sus exigencias de los recortes. Paguen lo que deben. Paguen lo que deben. ¿Por qué no sé? En eso, sí, de verdad, Patricia, yo respeto, porque entiendo que tu intención es hablar principalmente de temas de Arteixo, que es un poco lo que hay que valorar y yo estoy de acuerdo contigo. Pero venga, que venga aquí con una moción de recortes cuando ustedes están debiendo dinero por todos los lados a las autonomías, 700 millones de euros. Es que estamos hablando de 700 millones de euros que podían contratar médicos, sanidad, servicios sociales y que a día de hoy no lo tiene. ¿Por qué? Porque alguien ha decidido, por ego personal, enfrentarse a otras elecciones para sacar más diputados y poder gobernar solo. Y que llevan a este ayuntamiento, a estas comunidades autónomas, abocadas a que el 10 de noviembre probablemente seguirá la misma inestabilidad y seguirán ustedes, que se les tendría que caer la cara de vergüenza, con los presupuestos prorrogados de Montoro. Sí, con los no me venga con... Si ustedes son los del no, va. No me vengan ustedes con... No, oye, cuando se presenta una moción, hablen ustedes realmente de las cuestiones que son realmente importantes. Ahora, si me dice a mí, efectivamente, siempre puede haber esta crítica, y yo por eso digo, estará gobernando, porque, mire, a ver, estoy en mi turno de intervención, y acabamos. Y quiero intentar ser breve para mantener los tiempos. Y efectivamente es, nosotros, creo que no hay ninguna duda de que la actuación y la inversión de este Concello de Arteixo, que no tiene competencias en educación,
Esto es tremendo, no tiene competencias en educación. Que eso, pues deberían regularlo tanto los ayuntamientos como la Xunta como el Estado y definir exactamente cuáles son las competencias. Y donde estamos haciéndonos cargos de la competencia de mantenimiento de edificios, donde en estos 2.900 días que dice usted hemos invertido más de 3-4 millones de euros en nuestros colegios, donde tenemos, en ese sentido, una apuesta decidida por lo que es el proyecto Arteixo Innovación, donde hay más de 1,5 millones invertido en estos años para la educación, donde llevamos también 6 o 7 años con un programa de becas, de ayudas a la compra de libros, de ayudas a comedor, que de verdad, que efectivamente pueden meter esta moción porque estamos ante un periodo electoral, pero en ese sentido hay que reconocer que el Concello de Arteixo, ha hecho unos esfuerzos y ha trabajado a nivel educativo tanto en la mejora de los colegios como en ese sentido los proyectos Arteixo Innovación y las becas y dentro de lo que es nuestra competencia. No es ilegal, hombre, si tenemos nosotros la... no es ilegal. Pues de verdad, es ilegal, y Patricia lo tiene en el colegio, poner un ascensor para facilitar la accesibilidad a los niños del Ponte de Esbrozos. Es ilegal. Y efectivamente, pues... Sí. ¿Y por qué no lo hizo? Si hay que echarle la culpa siempre a la Xunta. ¿Y por qué no hizo la Xunta? Porque la ley de accesibilidades es del año 97. ¿Por qué no lo hizo la Xunta cuando estaba gobernando el bipartito, Martín? Hizo un colegio nuevo que le puso ascensor. Efectivamente. Y digo yo que la Xunta tendría que también hacer el mantenimiento de los demás edificios. Efectivamente. Ahora, nosotros, efectivamente, si tenemos que hacer el esfuerzo de instalar un ascensor para mejorar la accesibilidad de los niños que acceden al colegio, lo vamos a hacer. Y no vamos a estar discutiendo años y años de quién es competencia, porque yo estoy seguro que si ustedes en algún momento gobiernan la Xunta, pues no, como también van a tener limitaciones presupuestarias, no van a poder todas las actuaciones de mejoras en todos los colegios de Galicia. Y esa es la realidad. Bueno. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Asuntos de urgencia. Entonces, el primer asunto de urgencia incorporamos la moción. Moción presentada por el Grupo Municipal Partido Popular del Ayuntamiento de Arteixo para reclamar al Gobierno de España la transferencia de las entidades locales de los recursos derivados de la participación de ingresos del Estado. La ley, Inés, resúmela, Inés, ¿vale? Uno de los grandes pilares de la organización política y administrativa en España está constituido por las entidades locales, cuyas administraciones de proximidad garantizan la provisión de servicios públicos esenciales a los españoles para poder desarrollar eficazmente las funciones que tienen encomendadas, y es fundamental que se cumplan íntegramente los dos principios de constitucionalidad inspiran su actuación, el principio de autonomía y el principio de suficiencia financiera. Autonomía y suficiencia financiera son principios conmutativos, de modo que no hay autonomía sin suficiencia, ni suficiencia sin autonomía. En cambio, al igual que ha ocurrido con la financiación de las comunidades autónomas, el Ministerio de Hacienda ha venido invocando diferentes coartadas para impedir hacer efectivas las obligaciones económico-financieras que tiene contraídas legislativamente con las entidades locales. Una vez más y de manera completamente falaz, se apela por el Gobierno de Sánchez a la concurrencia de un presupuesto prorrogado y a las limitaciones de un Gobierno en funciones para negar lo que constitucionalmente es un derecho de las entidades locales y, por consiguiente, de los ciudadanos que residen en cada una de ellas. Resulta una paradoja difícilmente aceptable desde el punto de vista intelectual que el libramiento de los recursos económicos por parte del Estado a las entidades locales y que forman parte de un modelo de actuación establecido legalmente y de raíz constitucional sea puesto en cuestión por el Gobierno de Pedro Sánchez, sobre la base de opiniones técnicas no contrastadas. A cambio, ese mismo Gobierno no ha tenido ningún reparo en aprobar reales decretos, leyes que crean nuevos derechos económicos, haciendo estallar el techo de gasto no financiero del Estado y quebrando la ordenación jurídica sobre la estabilidad presupuestaria.
Frente a la disciplina y la corresponsabilidad política y administrativa que debe imperar entre el Estado y las entidades locales, se ha puesto irresponsablemente por el Gobierno de Sánchez la indisciplina fiscal y uno de los mayores ataques al modelo constitucional de la autonomía territorial de los últimos años. Negar los recursos de las entidades locales sobre la base de espurias opiniones sin fundamento técnico es negar la base misma de nuestro sistema de organización territorial. Desde el punto de vista de la financiación local, la falta de actualización de los recursos derivados de la participación en ingresos del Estado y del Fondo Complementario de Financiación están provocando un perjuicio análogo a lo que se está produciendo con las entregas a cuenta a las comunidades autónomas y que podría situarse en torno al millón de euros, millones de euros. A su vez, y de la misma manera que en financiación autonómica, el Gobierno de Sánchez se ampara indebidamente en la concurrencia de la existencia de un presupuesto prorrogado y de un Gobierno en funciones para impedir que se abonen a las entidades locales las liquidaciones definitivas de participación en ingresos del Estado correspondientes al año 2017, que el Estado debe abonar a las entidades locales en el 2019. Pero es que además la congelación a la que está abocado con su actuación el Gobierno de Sánchez no permite cubrir el esfuerzo presupuestario que están haciendo las entidades locales para atender el incremento de las retribuciones en materia de personal derivadas del Real Decreto. Un incremento mínimo asegurado del 2,25% respecto a las retribuciones vigentes del 2018. Y, por último, que existe un conjunto de líneas de subvenciones estatales que están destinadas a financiar determinados servicios locales, como podría ser también el transporte colectivo urbano, cuyo importe permanece inalterable a lo largo de este año en el crédito presupuestario del año 2018. Sin respuesta directamente, por tanto, de la evolución de los costes del servicio en cada una de las líneas de subvenciones. Entonces, por todas estas razones y haciendo llamamiento a todos los responsables públicos de esta corporación y a su sentido del deber de responsabilidad, el Grupo Municipal Popular insta al Pleno, primero, a solicitar y a exigir al Gobierno de España que haga efectivas las obligaciones económico-financieras que tiene contraídas legalmente con las entidades locales y que tienen su fundamento en un derecho constitucionalmente reconocido, y en base a ello efectúe la transferencia actualizada de los recursos derivados de la participación en ingresos del Estado y del resto de recursos financieros que corresponden a la localidad de Arteixo y, por consiguiente, a los ciudadanos que residen en la misma. En segundo lugar, reclamar al Gobierno de España los recursos necesarios para apoyar el esfuerzo presupuestario que estamos haciendo las entidades locales, los concellos, para atender el incremento de las retribuciones de los empleados públicos de las entidades locales previstos en el Real Decreto Ley del 24/2018, del 21 de diciembre, por el que se aprueban las medidas urgentes en materia de retribuciones en el ámbito del sector público en el ámbito de la provincia de La Coruña. Y tercero, solicitar la convocatoria urgente de la Comisión Nacional de Administración Local para dar cuenta de las razones de la situación creada y acordar soluciones inmediatas. Y, por último, el cuarto punto, que es dar traslado de estos acuerdos a la Presidencia y a la Vicepresidencia del Gobierno de España, a los portavoces de los grupos políticos del Congreso y Senado, así como el Ministerio de Hacienda. Bueno, comprendemos que o Grupo Popular presenta unha moción que lle remiten de Madrid, aunque, bueno, podía haberlo traducido ao galego, pero non entendemos que non teña en conta o que supón para o Concello de Arteixo a liquidación do ano 2017. No ano 2017, en xullo concretamente, o nefasto Montoro aprobou a modificación do IBE no que se reducía por cuestiones de Caixa, entendía que pasou de criterio de Caixa, bueno, do criterio de Deben ao criterio de Caixa, co cual se pagaba aos concellos solo 11 meses de IVA, en vez dos 12 correspondentes, non? Arrastrando ese mes, que en definitiva se dice, non está perdido porque para o ano seguinte vamos a contar desde decembro a decembro. E, efectivamente, para 2018 non hai problema, para 2019 tamén, pero no ano 2017 perdimos un mes de IVE, gracias a Montoro. E que significa para Arteixo? Arteixo recibiu
no ano 2017, nos ingresos a conta, 5.917.534,78, se os meus datos non están equivocados. E na liquidación que se reclama nesta moción, Arteixo tería que devolver, o sea, devolver desos cartos 191.123,89. Por qué? Porque en vez de 12 meses, son 11 meses os que se ingresan de IVA e, polo tanto, saldría de devolver. En vez de ingresar 103.085,85, que sería a cantidade se se tuveran en conta os 12 meses correspondentes. O sea, unha pérdida gracias a Montorada, vamos a decir, de 294.209,74 para o Concello de Arteixo, que é do que estamos a falando, porque parece que aquí estamos falando de outras cousas, non de Arteixo, non? E non se libra o PSOE desto, pasamos de Montero a Montoro, digo, ao revés, pasamos de Montoro a Montero, pero en todo este tempo o PSOE pudo ter feito cosas para anular este problema deste mes que quedou aí no aire e, polo tanto, non se ingresou, non? O único intento foi o intento de aprobar unos orzamentos nos que se prevía un 5% de, digamos, de indemnización, bueno, de suplemento para compensar esa pérdida dese mes, pero, bueno, non foi aprobado, por certo, polo PP, non? Fálase tamén na moción de dos términos, se concerta gran grandilocuencia, que estamos de acordo, non? Autonomía local e suficiencia financiera, perdón, conmutativamente, como dice a moción, non? Pero resulta que, gracias a Montoro, esa autonomía municipal quedou tremendamente reducida pola Lei de Racionalización e Sostenibilidade, o sea, a nefasta Larsal, tantas veces recurrida, a Lei de Estabilidade Orzamentaria, o teito de gasto que está provocando que todos os concellos teñan unos superávis anuais que van incrementando e englobando a un remanente que non se pode, en cantidades de millones de euros, ¿no? Que non se pode gastar por culpa do remanente de gasto. Unha tasa de reposición pola cual non se pode contratar hasta certo punto personal que se necesita para atender a servicios que son fundamentales para os cidadáns, non? Polo tanto, autonomía tampouco. E suficiencia financiera, se están engadindo competencias aos concellos que non están dotados das cantidades orzamentarias correspondentes tanto no Estado como na Xunta. Recordemos a Lei de Benestar Animal, se establecen competencias para os concellos, con lo cual, sacrificio cero sí que está moi ben, pero os concellos teñen que manter os cans, os gatos, teñen que asumir unos gastos para os que non se lles dá orzamento. Os CIN, as casas, bueno, este tuveron culpa tamén o actual goberno, ¿no? Que pasa a competencia outra vez aos concellos, co cual, con cantidades ridículas, para concellos medianos, pequenos, 1.500, 2.000 euros, para atender as afectadas pola violencia de xénero, o sea, para proteger os que non teñen policía local, que fan? Que fai un concello con esa cantidade ridícula? Bueno, esa suficiencia financiera, aparte de falar dela, hai que predicar con ela, co exemplo. Aparte que, cal é o fundamento da raíz? Que os repartos, os criterios de reparto do PIE desfavorecen a Galicia. Galicia ten unha dispersión xeográfica, un envellecemento da poboación que provoca máis gastos que non son tidos en conta a hora de repartir os cartos. De feito, por exemplo, un exemplo moi concreto. Málaga, que ten medio millón de habitantes, máis ou menos, recibe máis cartos que as 6 cidades principais galegas xuntas, que teñen 1 millón de habitantes. Medio millón de habitantes recibe máis que as 6 xuntas con 1 millón de habitantes. De tal xeito que Galicia recibe 194 euros por habitante ano e a media estatal, de 243,52 euros. Non digamos xa a media, non a teño aquí agora, pero creo que é o doble desta que hai en Euskadi, gracias ao seu concierto económico. En vez de recabar o Estado e logo repartir, recaudan eles e logo lle dan ao Estado. Xusto ao revés, no cual, en definitiva, bueno, estamos de acordo coa moción do Partido Popular, quitando esa introducción na que os bons son eles e os malos son os PSOE, os malos son os dous, o sea que
coa entrada, non estamos de acordo con as críticas que se fan ao goberno do Estado actual, pero tamén estaríamos de acordo con que se fixera unha autocrítica do propio PP por todas as cousas que expusen, non? E con respecto á moción, votaríamos a faltar eso que o perxudica o Concello de Arteixo, que é o que nos ocupa aquí e ahora, non? O sea, non pidamos a liquidación do ano 2017 porque por arriba vamos a ter que devolver. Entonces, por eso propusemos unha emenda a esa moción que entregamos aos outros grupos que incluya estas salvedades e entonces así votaríamos a favor da proposta. Un bo día a todas e todos. En primeiro lugar, indicar que o Partido Socialista valora, unha vez máis, e como sempre transmitiu, o esforzo que fan os concellos e tamén outras entidades locais na prestación de servizos públicos. Os socialistas somos municipalistas, creemos na autonomía local e, nese sentido, facemos todo o posible para garantir a suficiencia financeira destas entidades. Dito isto, a situación actual é consecuencia de dous feitos. O estado actual do goberno, que non ostenta plenas facultades, é o primeiro, e o segundo é o rexeitamento o pasado 13 de febreiro do proxecto de presupostos para o ano 2019. Un rexeitamento que compartiu o Partido Popular. Con respecto a isto, convén aclarar algúns asuntos. O rexeitamento impediu actualizar as entregas a conta. Unhas entregas a conta que estaban previstas nese orzamento e que ao rechazarse, pois, automáticamente quedaron tamén paralizadas. O rexeitamento impediu efectuar a liquidación definitiva da participación nos tributos do Estado do ano 2017. A participación non se pode calcular, ao non poderse calcular o índice de variación dos ingresos tributarios. O Goberno socialista sí que efectuou no mes de agosto a liquidación da participación do ano 2016. Ademais, hai que recalcar que as entregas a conta efectuadas hasta agosto deste ano son 266 millóns de euros maiores que as efectuadas ata agosto do ano 2018 e tamén é importante recordar que o proxecto de lei incluía casi un 8% máis na partida de transferencias a entidades locais, uns 800 millóns de euros de diferencia, así como a compensación desa mensualidade de IVA que di o bloque. Fallos informáticos. Non va. Non está, un momentito. Bueno, basicamente, o que queríamos dicir é que está tamén pendente unha reforma da financiación local, que pendente dun pacto de Estado, que impulse unha nova lei de facendas locais e unha nova lei de réxime local para clarificar as autonomías que ten cada administración e clarificar cal vai ser o financiamento que vai recibir tanto por parte tanto na participación dos ingresos do Estado como na participación dos ingresos da autonomía. Dicir tamén que agora nos queixamos da subida de soldo dos funcionarios, nos queixamos de que non se dá financiamento para elo, pero no ano 2012 se devolviu parte da extra dos funcionarios, no ano 2015 e 2016 se devolviu parte da extra do 2012 que non se pagara aos funcionarios e Montoro negouse a ofrecer máis financiamento aos concellos por todo iso. Imos votar ainda así a favor da moción porque creemos que esas transferencias son precisas para garantizar os recursos, os servizos públicos, pero temos que dicir que hai unha situación de goberno en funcións, non temos plenas facultades e desbloquearase o antes posible. Evidentemente, agora que a convocatoria de eleccións non podemos estar adiando isto indefinidamente, por tanto, votaremos a favor. Ben, bueno, todos os datos que comentabades están moi ben, pero, bueno, eu aquí sí tamén quería mencionar que nos está acompañando a interventora municipal, que seguramente coñece en detalle todas esas xestións, tanto de ingresos como de gastos, se hai que devolver ou non hai que devolver, a nivel municipal o temos moi ben controlado por o equipo técnico que contamos, pero sí é certo que aquí trátase dun tema xa de toma de decisións, é dicir, o goberno en funcións, como ben dicía Simón ahora, estamos de aquí, estamos para lá, ahora sí, ahora non, ahora volvemos cas eleccións, estamos falando de que hai que xestionar, estamos falando de que hai que ser áxiles, estamos vendo que o Estado o que está facendo é desfacer todo o traballo que tiñamos posto encima da mesa e no que estamos indo cara atrás.
Entón, o Partido Socialista, pois é verdade, hai que ser áxiles, hai que actuar, hai que facer, pois dade exemplo, por favor, porque agora mesmo vamos a meternos outra vez nunhas eleccións municipais. Non sei que pretendedes con este tema. O que sí sabemos e o que estamos sufrindo as entidades locais, que o que queremos manifestar aquí e tamén os cidadáns que nos acompañan, é que, en este caso, estamos pendentes de recibir 6.600 millóns de euros ás comunidades autónomas. É dicir, estamos paralizados e isto nos vai a repercutir na estabilidade presupostaria, que vamos a falar agora de outro tema de urxencia, no que aí tamén nos vades a dicir se cumprimos ca estabilidade presupostaria, se non cumplimos, que o estamos a facer mal, pois no seguinte punto o vamos a ver se é así ou non. Aproveito, xa me adianto o punto seguinte, porque seguramente falaredes de que non cumprimos estabilidade. Pois entón, o Partido Socialista, o goberno de Pedro Sánchez, ten que dar exemplo, e ten que ser eficaz, e ten que saber xestionar. O fácil realmente é estar aí, cobrar un soldo e non facer nada. Eso é o fácil. Polo tanto, vamos a ser serios, vamos a ser coherentes e vamos a aplicar a mesma literatura e a mesma pedagogía cunha cousa máis ca outra. Porque agora vamos a falar no punto seguinte de datos económicos que realmente repercutan no Concello e este pode ser un deles, que non cumpramos a estabilidade presupostaria. Nada máis. O goberno está en funcións. Vostedes non permitiron a formación de goberno. Nós temos responsabilidade e no ano 2016 permitimos a formación dun goberno para que este país avanzase. Vostedes non o fixeron. Di vostede que non teñen recursos. A Xunta é a que ten que poñer eses 4 millóns de euros que levan invertidos nos colexios, porque é a súa competencia, non a nosa. Non temos por que nós levar a cabo esa competencia. Eses cartos non temos por que gastalo nós dos nosos petos. Repito, 266 millóns de euros máis dende xaneiro ata agosto deste ano que o ano pasado, cuns presupostos do Partido Popular, de Montoro. No, que a nosa proposta era que se aceptan as emendas a moción, votaríamos a favor. Se non podemos votar porque iría en contra dos intereses do Concello. No es que las mociones no estén bien, incluso nosotros la mayoría podríamos votarlas. Yo lo que pasa es que creo que desvirtúa mucho el contenido de la moción si metemos 9 enmiendas más, 8 enmiendas. Si queréis, a lo mejor, en el próximo pleno presentar una moción en este sentido, yo creo que sí que la podríamos apoyar. Yo no haría una enmienda a la nuestra, sino que presentaría una moción en el siguiente pleno, porque es que, si no, es 8 puntos. Tú puedes enmendar algo dentro de una moción nuestra, pero enmendar 8 puntos me parece una barbaridad. Sí, bueno, esa idea. O sea, no podemos votar a favor de algo que perjudica claramente. Tú dices, Martín, ¿pero qué dices? De que Espera, no. Inés, espera. No, si estamos intentando arreglar un tema... Creo recordar que estaba Raúl no uso da palabra. Creo recordar que estaba Raúl no uso da palabra. Sí, espera. A ver, Espera. Os datos Simón, que din ¿hay alguno de los puntos de la enmienda del bloque que se puedan introducir y votar conjuntamente los tres? Votar os tres, como? Que algún punto podríamos votar aceptarlo, pero yo creo que, de verdad, Raúl, yo creo que lo mejor es presentar otra moción, que presentéis otra moción y debatirla. Es que es muy densa. Esta es muy compleja para meterla ahora directamente en una enmienda. Insisto, se aprobamos isto, o Concello de Arteixo vai a ter que devolver, porque pedimos a liquidación de 2017. 191.123 son datos estimados, porque para facer a liquidación, obviamente, os datos teñen que estar concretados. Entonces son cálculos feitos
por técnicos, ¿no? En concreto técnicos da FEGAN. Raúl, aquí es una pena que no esté Baldomero, que si no te podía explicar exactamente cómo estaba. No es que vayamos a perder nada, que no vamos a perder nada, sino que seguramente en los ingresos del Estado para el año que viene, pues nos van a deber 400, 500.000 el Estado. El Concello está creciendo constantemente en lo que es el ingreso, tanto en población como en recursos. Non é así. Ese mes se perde, porque despois se van a facer as liquidacións de decembro a decembro. E entonces ese mes queda aí no aire. Por eso habría que compensalo. Eso se pide no último punto da nosa moción, ¿no? Que se compense a Administración Local Galega pola pérdida de 45 millóns de euros de financiación estatal. O cálculo está feito para toda Galicia, ¿no? Pues si quieres introducir ese punto, lo incluimos en la moción y lo aprobamos. Sí, non estamos de acordo con a exposición, pero, bueno, o que se aproba son estos, os puntos sí, que lo van a conversar que pon o PP na súa moción, estamos de acordo. Si se incluye este... El punto 8, nada más. No, o punto 8 solo quere poñer. Sí, sí. Se compensa. El Estado siempre compensa, no nos va a pedir. No va a pedir. ¿Qué ocurre? Que como las liquidaciones van atrasadas de un ejercicio a otro, la compensación se operará en los datos. Claro. Es decir, no va a haber un reintegro efectivo. Sí, eso no se recupera. Es el ajuste de los anticipos del año 2020. No. No. A ver, el Estado va a dejar de entregarnos una parte y lo va a compensar probablemente con los ingresos del año ejercicio del 2020. No nos va a pedir el reintegro. No, porque os 12 meses se contan de decembro a decembro. Entonces, en 2018, pues van a ser 12 meses igual, non van a ser 13. 13 non poden ser, van a ser 12. E no 2019 igual. Entonces, ese mes queda no aire, a non ser que se habilite, por exemplo, nos orzamentos que se presentaron, que foron rexeitados, se calculaba un incremento de un 5% que compensaba esta pérdida, porque esa pérdida é pérdida, se queda aí no aire, no limbo. Despois, no 2018 non hai problema, porque vai de decembro a decembro, son 12 meses, non 13. Se foran 13, pero 13 non poden ser. Se foran 13 se compensarían, pero son 12. Entón, claro, non podemos aprobar unha moción na que reclamamos que teñamos que devolver 192.000 euros. Non pode ser. Simón, sí. Sí, Raúl, estamos dispuestos a introducir el punto 8 en la moción nuestra, porque así lo aprobaríamos los tres grupos de manera conjunta, hombre. El punto 8. Yo, de verdad, si quieres el próximo pleno, meter una moción más completa, pero yo creo, es que ni nosotros tenemos el punto 6, derogación de la normativa sobre estabilidad financiera, así como la reforma constitucional de 2011 que la sustenta. Claro, pronunciarse ahora en que nos diste la moción por la mañana sobre este punto, nosotros todavía no tenemos esa capacidad. Pediríamos sí que incluir el punto 8, o sea, aceptaríamos la enmienda del punto 8 y si queréis en el próximo pleno traer esta moción para debatirla ya de manera más amplia. E por que non retira o PP esta moción e a vemos completa no último, chegamos un texto de acordo e para o próximo pleno? Yo sin problema, La retiramos sin problema. Sí, no, retirar a moción e no seguinte vemos unha consulta, porque son temas que se relacionan, o sea, están íntimamente ligados, non podemos desligar unha cosa por un lado e outra por outra. O que afecta aos concellos son as dúas cosas e o consunto. E se estuviera Baldomero aquí, mejor. Baldomero, para debatirla, porque esto sí que controla mucho mejor. Entonces, sí. Simón, ¿te parece? Sí. Retiramos entonces esta moción, ¿vale? Simón, te iba a responder. No. Ahora no, lo dejamos, hombre. Solo un matiz que no es para enfadarte. El principal recorte de los ingresos de los funcionarios se hizo el 2 de mayo del 2010, donde se le recortó el 5% de su sueldo. ¿Sabes quién gobernaba el 2 de mayo del 2010? Sé quién gobernaba el 2 de mayo de 2010 y sé quién gobernó pues, desde el año 2011 hasta el año 2016 y lo que supuso para todo este país. Eso es lo que sé. Pero el gobierno del PP en ningún momento recortó, y quien recortó el 5% el sueldo de los funcionarios fue el gobierno de Zapatero. El gobierno del PP nunca recortó. Es la... Retiramos entonces la moción, ¿vale? El siguiente punto sobre urgencia. Si hay que ratificar la urgencia. Sí. No, entonces la moción ya no ratifica.
No, nada, no. El segundo punto que se incorpora urxente sería o expediente de modificación de crédito 42-2019 de suplemento de crédito 2-2019. Sométese a consideración do pleno previa ratificación de urxente, se procede a aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos por un importe total de 762.136,73 euros. Segundo, que se expoña ao público por prazo de 15 días hábiles no boletín oficial da provincia e no tabuleiro de delitos do Concello, a efectos de que os interesados poidan examinar e efectuar as reclamacións que consideren oportunas. Terceiro, no caso de que non se presenten reclamacións, considerarse o acordo definitivamente aprobado para a súa entrada en vigor previa a publicación no BOP. Primero vamos a rectificar la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? Unanimidad. Gracias. Ben, como decía Inés, aquí hai moita tela que cortar. E vou comezar, e basicamente voume basar no informe de intervención, que vou comezar dicindo o que se evidencia a falta de previsión na execución orzamentaria. Esta situación é recorrente se temos en conta que ano tras ano se acude á utilización do remanente para o financiamento de suplementos de crédito e créditos extraordinarios que non se chegan a executar no ano da aprobación, polo que para o exercicio seguinte de novo acúdese a incorporación de remanentes de crédito, o que provoca inestabilidade. E isto é o que demostra, sin dúda ninguna, a evidencia dunha mala xestión. E sigue así. O que sí é certo é que a utilización de remanentes, se se manteñen as previsións de gastos e de ingresos, vai a xerar inestabilidade, xa que as obrigas recoñecidas non teñen como contrapartida dereitos recoñecidos, xa que está consumindo aforro. Para evitar entrar en inestabilidade, hai que realizar unha planificación do gasto axustada. Será ao longo do ano cando se deben adoptar as medidas necesarias para evitar entrar en inestabilidade e para dar cumprimento ao límite de regra de gasto, que para este ano, como se expuxo, sitúase en 30.700.000 euros, polo que tería que reducirse o gasto en 20.700.000 euros respecto do orzamentado, o que parece unha contención difícil de cumprir. Todo isto di o informe de intervención. A vista de tales datos, todo parece indicar que a 31 de decembro de 2019 non se vai cumprir a regra de gasto. E aínda que, como estamos no mes de setembro, a finais de setembro, infórmase favorablemente, pero quedan uns meses. Pero advírtese que as modificacións propostas poden supoñer o incumprimento de tales exixencias legais, sendo, non obstante, no momento de aprobación da liquidación do exercicio 2019, cando se poña de manifesto tales cumprimentos ou non, deixando para este momento a adopción de medidas legais previstas en canto á formulación e a aprobación dun PEF. Pero claro, é que neste suplemento de crédito atopámonos con 40.000 euros de comunicacións telefónicas, 65.000 en publicidade, 200.000 en xurídicos, liquidacións de obras, mobiliario de oficinas. Pero por que ten que vir a un suplemento? Non hai unha previsión, fixos un orzamento aprobado no mes de marzo e agora ten que vir todo isto que se ten que suplementar. Non entendemos, a verdade. E en proxectos técnicos. Non había 180.000 euros en proxectos técnicos. E que isto non estaba previsto. Cando se fai un orzamento, hai que prever todas estas cousas. E corremos o risco de non cumprir a regra de gasto, como di o informe de intervención. Nada máis. Sí, sin entrar o xa dito por Xurxo, referente ás indicacións que expresa a intervención no seu informe, indo ao debate anterior, señores do Partido Popular, este moi agradecidos ao ministro Montoro
porque gracias a él estamos nesta situación no cual pois non se pode gastar nin o que é noso. Eso é gracias ao señor Montoro. Habría que agradecerlle moito ao Partido Popular, que gobernou como gobernou, tuvo que marchar ca cabeza baixa unha moción de censura por ser declarado partido corrupto con unha sentencia judicial, e posteriormente se dedica a bloquear, única e exclusivamente a bloquear uns orzamentos para este ano que eran moi beneficiosos para as entidades locais, para as administracións autonómicas, que supoñían unha bolsa económica moi importante, quizás para pagar esas obras que fai o Concello, e que logo dice vostede que está moi preocupada por las entregas a conta, e dice que gasta 4 millóns de euros en obras da Xunta de Galicia. Por lo tanto, me gustaría decirlle que o máis importante nun país é que haxa goberno, que haxa presuposto, que non se dediquen a bloquear por bloquear. De eso se lles dá moi ben. Cando gobernan en maioría absoluta, vostedes van sobraos. Cando están na oposición, bloquean. Bloquean en Madrid, bloquean nos concellos, como bloquearon aquí durante 4 anos, eso se lles dá moi ben, porque non lles interesan os ciudadanos, lles interesa única e exclusivamente os intereses propios do Partido Popular. E, polo tanto, estes informes veñen derivados do seu partido político por poñer unhas medidas que non contan para aqueles que temos capacidade económica e queremos gastar o noso, que é o que queremos gastar. Despois de decir isto, que creo que é algo importante, nós cando participamos na Xunta de Voceiros deste mes, e se nos dixo que iba a haber un recoñecemento extrajudicial de créditos, nos explicou cales eran os motivos, dixemos non hai ningún problema, hai algo que facelo, e non vai haber problema por este grupo, e como fixemos fai uns minutos, votamos a favor, non? E se nos dixo, vai vir suplementado o presuposto en cousiñas pequenas, en partidiñas que quedaron aí un pouquiño cortas, e vamos a suplementar 4 cousas. Eso é o que se dixo nesa Xunta de Voceiros, nas cales estaban presentes todos os voceiros, todos menos un, e os habilitados nacionales. Posteriormente, sabíamos que viña con urgencia, nos dixeron que era un tema que iba a ir con urgencia, que nos iban a dar a documentación cun tempo oportuno para estudiarlo, e nos encontramos o lunes na comisión cunha modificación de créditos que supón 762.000 euros, co cual non eran pequenas puntillas, en cuestións que o que pedimos, porque non decimos que non este adecuado que se suplementen esas partidas, o que sí queríamos saber é cal era o motivo de suplementar esas partidas. Porque ao final atópaste unha serie de cuestións que no enunciado e na documentación que temos actualmente os grupos da oposición non temos facilidade para saber o motivo. Non sabemos por que se suplementa a SGAE, por que se suplementan as comunicacións telefónicas, 40.000, bueno, é posible porque compran vostedes teléfonos novos para todos os membros da corporación e os seus asesores que crecen extraordinariamente, e pode vir por eso, pero deberían de explicarlo. Por que sube a publicidade en 65.000 euros, as cuestións xurídicas en 200.000, sen decirnos cales son os gastos xurídicos novos que temos que afrontar, ou por que consumiron a bolsa que había, en festas 35.000 euros, en proxectos técnicos, tendo os técnicos que temos neste Concello, que de verdade que non sei como os organizan para facer o traballo, outros 180.000 euros, liquidan obras, un montón de obras, porque neste Concello hai un uso moi habitual de que o sistema de licitación dunha obra precisamente o que intenta facer é que o gasto sexa o menor posible para o Concello, e para iso se establece un sistema de competencia no cual a empresa que o fai máis barato fai a obra, aparte de, evidentemente, outras motivacións técnicas para a calidade da obra que van a facer. E, curiosamente, neste Concello hai cuestións moi extrañas. Todas as obras nacen con un orzamento, se licita, se vai, a empresa que gana o concurso vai cun precio determinado e logo sempre se liquidan as obras. Sempre. Sempre hai problemas e sempre hai cambios para ter que liquidar as obras. Nos deixan a todos un pouquiño, con certas sospeitas de por como se fan as cousas neste Concello para ter que liquidar todas as obras, porque ao liquidar as obras, se un fixe unha baixa de 20.000 euros e lle liquidas 25.000, está recuperando cartos, a baixa non existe. Ese é o problema, ese é un dos problemas que pode existir neste Concello, que igual algunha empresa baixa, pero logo recupera iso que baixa. E, por tanto, os veciños deberían de saber o que se fai cos seus impostos, pero que non temos a documentación que argumenta esas liquidacións.
O lógico é que cando ven este suplemento e ven nominadas aquí as obras que se liquidaron, é que se nos dera unha documentación, se nos permitise o acceso a unha documentación onde houbera uns informes técnicos que nos dicen por que hai que liquidar esas obras, que igual pues, está máis que justificado. Pero non o sabemos. Mobiliario de oficinas 20.000 euros, mobiliario de centros sociais 50.000, prórroga de contrato de difusión do modelo de residuos 25.000, espero que sirva para difundir eso e non facer outras cousas. E o que nos queda encima da mesa é que non temos argumentos para poder valorar algo que non coñecemos. Igual está máis que justificado, pero non o sabemos porque non se nos puxo a disposición a documentación necesaria para poder valorar si o suplemento de crédito é axeitado ou non axeitado. Non estou falando de que sexa legal ou non, eso non é unha motivación na cual non entro. Hai pues, certas cuestións como as que plantexou o Xurxo que están encima da mesa, pero que non podemos valorar nós é para que sirve este suplemento, porque tampouco se nos explica. E tampouco se nos explica por que se fixe un orzamento que hai que recuperar. Eu creo que deberíamos de facer o exercicio de cando se debatiu o orzamento, por parte deste grupo se lles dixo que facía un orzamento que era unha carta aos Reyes Magos polas eleccións. Se lles dixo. E resulta que, probablemente, as partidas de moitas obras que vostedes dixeron que iban a facer, que non as van a facer, por eso logo entramos en ir ao ano anterior e todos os problemas que temos que queda o remanente que queda, porque non se fan as obras que se prometen ou que se dicen que se van a facer, pero, curiosamente, a publicidade, as festas, estas cousas sobrepasaron o gasto. Que curioso, non? En período electoral, pero como non se explica, non o sabemos. Son todos suposicións de por que se están a suplementar partidas que nós non coñecemos. Entonces, evidentemente, este grupo non vai a votar a favor porque non pode soster un voto sin a información necesaria. Vostedes seguramente que a teñen, pero nós non a temos nin tampouco se pon a disposición deste grupo. E, polo tanto, se hai que liquidar unha obra, debería de estar no expediente os informes técnicos e de toda índole que soportan esa liquidación. Se hai que aumentar o presuposto en festas, hai que dicir, oye, pois resulta que hubo máis gastos porque se celebrou outra festa ali, porque se contratou isto. Digo eu que deberíamos de ter esa posibilidade de acceder a eso, porque senón o que están facendo e o fan sempre é que fan un presuposto, un orzamento que non é real, porque fan o que lles dá a gana, que meten partidas en bolsas que saben que non van a utilizar. Cantos anos tuveron vostedes unha partida de 250.000 euros para un comedor social que sabían perfectamente que non iban a realizar e que lles servía para decir somos un concello, un goberno dun concello que aposta polo social e metemos 250.000 euros que non se gastaron nunca. Supoño que foron derivados a outros sitios. Por tanto, creo que a seriedade de facer un orzamento que sexa máis ou menos axeitado e máis ou menos medido para saber os gastos que vamos a ter, eu creo que sería esencial para que logo non incurramos en inestabilidade, como di a interventora municipal. Pero lonxe deso, polo menos, se vamos a suplementar e vamos a ter que sufrir eso, polo menos, o único que pedimos é que se nos dé unha explicación medianamente axeitada de por que hai que suplementar partidas que non sabemos por que se suplementan. Nada máis. Ben, bueno, en primeiro lugar agradecer que non poñades en duda se é adecuado ou non é adecuado, porque ao final estamos falando de partidas presupostarias, temas económicos que temos que de alguna maneira priorizar, e dicir que o presuposto está vivo en todo momento. É verdade que hai unha planificación e logo sempre pois pasa na empresa privada, entón sempre veñen desasustes que logo hai que cubrir. Pasaba cos puntos anteriores que falamos, se entran as facturas temos que pagalas, e ao final nos temos que cumprir con esa obriga e temos que estar asustando e planificando ao longo do ano, non só no inicio do presuposto. Entón, en canto á información, é verdade que houve ese compromiso e así se fixo. En este caso, o meu compañeiro que leva os asuntos económicos se puso en contacto con vostedes para informarlles en detalle de cada partida e por que se suplementaba. E logo, a posteriori, tamén me puxen eu en contacto por si ainda que había algunha dúbida. É verdade que co bloque non tivemos a oportunidade porque non houve a conexión, en canto a non estaban disponibles os teléfonos móviles, ao falamos antes de iniciar e nos pusemos a disposición para o que faga falta. E logo vostedes como grupo de goberno tamén teñen acceso a todos os expedientes e a todos os departamentos. É dicir que tamén se teñen o interese de tal, tamén poden mostrar interese en que lle faciliten algunha documentación, que podan acceder a él ante algunha dúbida.
son expedientes moi complexos, son expedientes con moita documentación, son expedientes que dependen de moitos departamentos e entón, ante iso, pois tamén en calquer momento podes acercar e os van a ter a súa disposición. De todas maneiras, para que sí que, como é transparente e non hai nada que dicir, facemos algo moi rápido. Vostede, Martín, mencionaba o tema da SGAE, os temas xurídicos, o tema de mobiliario. En este caso, por exemplo, o tema da SGAE son facturas de anos anteriores que nos chegan en este momento, entran por o rexistro de entrada que non tiñamos previsión. Por exemplo, este ano lle poño efesto nas festas do Apóstol, a París de Noia, pois foron 7.000 euros de SGAE. Para que vexan, queremos boas festas, e non logo hai as críticas, pero logo nos chega a factura da SGAE por ter aquí a París de Noia de 7.000 euros. E iso hai que darlle resposta, non vamos a incumprir os pagamentos. En canto a publicidade, tamén falábamos antes de que igual non chega a información a onde ten que chegar, pois temos que apostar en maior publicidade, en maior cartelería, en maior dípticos. Isto quere dicir que o Concello está vivo, isto quere dicir que o que pretendemos é que haxa unha cercanía aos veciños e poder facilitarlle toda a información, dai que tamén houbo que asustar esa parte de publicidade, que a campaña do liso, do que vimos falando nas mocións anteriores, estamos apostando por a sensibilización da ciudadanía con campañas de liso e tamén vai en esa partida. Vale, o tema das sentencias, é verdade que os temas das sentencias nos constan, pero cando entra unha sentencia e temos que liquidar, pois temos que estar preparados. E isto sí que é unha boa xestión en canto a ter esa previsión. Aquí estamos mencionando unha cifra importante, pero que non vamos a proceder ao pago en este momento, sino que temos a previsión de que se nos entran este ano, o teñamos recollido. Sentencias incluso con tema de traballadores, que aquí por tema de protección de datos, e concretamente queredes ver esa sentencia, se vos facilita, pero tampouco vamos a facer unha exposición pública dunha das sentencias dun traballador municipal, que teñan que ver con temas de seguridade social e demais. Logo, tamén falábamos das festas, como vos dicía, aí o Manuel Murguía, a Feira Histórica, a programación do Nadal. Aquí é verdade que temos contratos, pero a petición dos técnicos municipais, cando se poñen a programar e facer toda a programación, sempre surde pois algunha actividade nova, como ben dicías, Martín, pois ben, pois ese é o motivo, non é outro, senón o de mellorar a nosa cultura, mellorar a nosa festa. Polo tanto, se non temos a dotación económica, non é previsible, e isto sempre parte dos técnicos municipais en canto a necesidade de seguir dotando esas medidas. Logo falamos dos proxectos técnicos, que ven sendo un pouco máis do mismo. Si queremos apostar por a mellora, pois o mellor ao longo do ano e en diferentes comisións que temos sempre surden cousas. Fai un pouco nos dicíamos, pois temos que poñer as papeleiras, pois igual esas papeleiras a principios do ano non as tiñamos recollidas, pois agora se dote económicamente, porque por sorte o Concello de Arteixo podemos permitírnolo, e se pon, temos o POS, que isto sí que falamos nas comisións, a que ia destinado, e as cantidades das que falamos, da eficiencia enerxética. Temos os pliegos do DUCS e dos fondos FEDER, que tamén está aquí debido á ampliación de crédito, e tamén o abastecemento e o saneamento, dai os proxectos, en canto a esa partida que tamén é da máis grosa e da máis importante. En canto ao mobiliario de oficina e o mobiliario de centros sociais, vai sobre todo en canto a non é que poñamos cousas novas que podería darse, senón é o mantemento, a sustitución. Se ao longo do ano non tivemos unha previsión demasiado asustada porque rompeu unha silla ou rompeu un moble, pois temos que dotalo, pois non vamos a estar un ano á esperas de aprobar o novo presuposto para cambiar unha silla. Entón vai en esa línea. E logo tamén temos a prórroga do contrato de difusión do modelo de residuos que decidiuse aprobalo, de novo esa prórroga, entonces temos que dotala. Imos na mesma línea. Bueno, basicamente isto, que xa vos lo adiantamos. Sí, brevemente. A ver, primeira cousa, por que todas estas explicacións que está dando de palabra Inés non se nos expón no expedente? Por que non se poñen no expedente? Eu non o entendo. Segundo, moitas desas cousas das que ti falache, por exemplo, a SGAE, etc., ten que haber unha proposta de gasto, ten que haber un gasto, e sí que ten que estar cuantificado canto se lle debe a SGAE e canto non.
que en días gai di outras das cousas. Mobiliario, que pasa? Se nos acorda agora que temos que poñer 7 sillas en vez de 5. Por que non está planificado eso cando se fai o orzamento? É que eu, sinceramente, era en base ao que decíamos antes, ao argumentario que expoñía antes. Hai que planificar e proxectar ben cada exercicio orzamentario, nada máis. Sí. A ver, a planificación, a organización dun orzamento, me imagino que non a fan os técnicos, que a fan os políticos. Porque se a fan os técnicos, rogaríalles que perderan todos esa dedicación exclusiva que teñen maravillosa, esos asesores, porque xa non fan os técnicos e, polo tanto, non teñen que tomar ninguna decisión política, porque isto o piden os técnicos. Non, supoño que a planificación, en que se gasta e como se gasta, e quen lle di aos técnicos o que quere facer para que eles traballen técnicamente en facelo, son vostedes. Por lo tanto, se non chegan os cartos será porque vostedes non lle deron aos técnicos as indicacións oportunas para que ese presuposto chegara. Eso, en primeiro lugar, porque dá a sensación que neste Concello, cando interesa, gobernan os técnicos, e cando non interesa, sobre todo para ter un bo rendimento económico, pois gobernan os políticos, non? Por lo tanto, eu creo que eso é unha cuestión que hai que deixar encima da mesa. Mire, dice Xurxo que ora fai unha exposición. Fai unha exposición que non é suficiente. Non é suficiente porque vostede fai un recorrido en 3 minutos de soltar cousas que, polo tanto, saben, e non nos la comunican nin en xunta de voceiros, nin en comisión, e onte o meu compañeiro estuvo detrás de vos todo o día de Nuestro Señor para intentar que alguén lle dera unha explicación un pouco razoada de por que eran estos suplementos de crédito. Non simplemente, bueno, isto é porque hai unhas sentencias aí de un trabajador. Supoño que teremos que ter no expediente unha documentación que, evidentemente, todos temos que salvaguardar o interese privado de cada cidadán de Arteixo, se non diga yo o señor Novo. Claro que tenemos que salvaguardar, pero unha cousa é que coñezamos e que o utilicemos única e exclusivamente para aquela función que temos, por ser representantes públicos. Por lo tanto, se hai liquidacións, teros no expediente ou facilitárnoslo, pero non facer que o pida, porque se o pido, se me dan o luns o suplemento, e por certo, que aquí traballamos, algúns traballamos o que podemos, pero traballamos, dice, e teño que coller desde o luns e estar pedíndolle aos diferentes departamentos que a ver se me facilitan certa información, vostede cree que vou a chegar aquí o xoves con algo medianamente leído e estudiado? Porque vostedes seguramente no goberno coñecen cousas, pero nós, cada vez que nos chega algo, temos que coller, leelo, estudialo, compartilo con os compañeiros e tomar decisións. Se o luns non se explica nada, e vostede dice, pode ir polos departamentos, sí, pode ir mendigando polos departamentos a ver se me poden enseñar os informes do arquitecto técnico ou de quen sexa de por que se fixeron esas liquidacións. Pero debe ser moi difícil, decir, pois, hasta nunha reunión con datos. Pois mira, a SGAE é por isto e por isto, se nos foi por estas historias. Supoño que non serán facturas do outro ano, porque se son facturas do outro ano, supoño que terían que ir por un procedimento, un recoñecemento extrajudicial de crédito, non sei. Supoño que serán deste ano, non sei. É que non sei, é que estamos aquí xogando a un xogo que vostedes ocultan absolutamente todo a oposición e a cidadanía, polo tanto, porque as cousas non veñen ao pleno, porque todas as decisións que se poden tomar en órganos de outro tipo se toman, e cando chegan as cousas ao pleno, encima nos cortan a posible documentación para poder fiscalizar, porque seguramente que en moitas destas cuestións estaríamos de acordo, pero igual en algunhas outras non lles interesa que teñamos certa información, porque se o sabemos nós tamén, evidentemente, pode saber o pueblo. Por lo tanto, eu creo que vostedes, aparte de cando fan un presuposto, deberían de máis ou menos tejelo dun xeito que non houbera que facer suplementos de crédito continuamente. Aparte, o mínimo que deberían de facer é explicar individualmente cales son as partidas e por que se suplementan. Me fala, por exemplo, na publicidade, non é porque facemos dípticos e non sei que, non me fala do lixo, pero ao mesmo tempo hai outro suplemento para a prórroga do contrato de difusión do modelo de lixo, que vai aí ou facemos publicidade de maiores. Eu creo que, de verdade, que hasta dá a sensación a veces de que defende cousas que non sei se estará acertada co que di, pero eu creo que a publicidade sí que se fai dentro do Concello.
pero non se fai publicidade para o Concello e para as actividades do Concello e para promocionar o Concello e para facer tal. Eso é mínimo. O que se fai é utilizar os cartos de todos en convenios millonarios ou de moitos cartos precisamente para vender a imaxe do Partido Popular e, polo tanto, facer co resto dos grupos. Ademais, coa presión que poden ejercer vostedes sobre os medios de comunicación, non teñamos espacio neles. Claro e en botella. Claro, en botella. É así, utilizan os cartos de todos, máis centos de miles de euros, en utilizalo para o Partido Popular. Pero, bueno, nada normal vendo que fai Feijóo na Xunta de Galicia, que se dedica a eso desde fai moitos anos. Por tanto, me refiro, vostedes se dicen hai que aumentar a partida en publicidade, me dicen, no, mire, vamos a facer uns dípticos para 1900, se valen tanto, e vamos a facer unhas horas para promocionar a romería de non sei que tal, e me explica por que tal, pois digo, hostia, pues, está ben adecuada esas cantidades, pero resulta que tuveron ocasión de explicalo e non o explicaron. Por tanto, eu se non teño capacidade de poder ver a información dos temas, evidentemente este grupo non pode votar a favor. De verdade, se estivera motivado non teríamos ningún tipo de problema, porque se hai que suplementar crédito, pois habrá que suplementar. Nada máis. Bueno, pues en primer lugar, pues sí que hay que pedir un poco de disculpas aquí en este pleno, en el sentido de que es Baldomero, el concejal de Servicios Económicos, pues el lunes en la comisión intentó explicar pues esta situación y creo que os aportó ya distinta documentación y os explicó un poco en qué consistía. Pues ojalá que Baldomero pudiera estar aquí, ojalá, porque era la persona que iba a explicar y que rebatir punto por punto toda esta situación, porque además fue él quien se encargó un poco de hacer el suplemento. Bueno, pues por circunstancias personales no puede estar aquí en este momento, pues pedimos disculpas y pues intentaremos que en los próximos suplementos, en coordinación con Baldomero, si puede asistir, pues ya defenderá él la postura, si no la defenderemos nosotros. Yo quiero decir que yo creo que este es de los suplementos más pequeños que llevamos en toda la legislatura, en esos 2.900 días que llevamos gobernando, es el más pequeño. Creo que prácticamente casi todos los modificados que llevamos y suplementos fueron aprobados desfavorablemente. Este sería casi el primero que se iba a aprobar favorablemente. Bueno, es verdad que las partidas están un poco definidas y sobre todo porque hay un agotamiento en las bolsas que están un poco vinculadas. No es en ese sentido, pues es un procedimiento normal. Lo de las liquidaciones es que, bueno, ya yo creo que los comentarios que hace usted como sobre el tema de las liquidaciones, bueno, si quiere le digo las liquidaciones que hacen el Concello de Culleredo gobernado por usted. O el Concello no, pero sí es verdad. La liquidación es un procedimiento legalmente establecido que lleva su informe técnico por el técnico municipal y después aprobado por intervención. ¿Sospechas? Bueno, pues si quiere empezar a sospechar de todos los grupos políticos, incluso puede sospechar de sus propios compañeros de partido que gobiernan. Usted, como no tuvo todavía responsabilidades de gobierno y no sabe lo que es asumir una liquidación de una obra, porque una obra puede tener una liquidación por múltiples motivos. Y puede aparecer cualquier cosa, cualquier cuestión que obligue a hacer un poco una liquidación. Estamos hablando de liquidación, no de modificado, que es establecido por los preceptos de la ley. Entonces, bueno, pues sospechas, pues si usted quiere sospechar de toda la clase política y de sus compañeros, así se lo agradecerán sus compañeros. Las liquidaciones, pues oye, pues sí que van ahora terminando a lo que es lo largo del ejercicio presupuestario. Y lo vuelvo a decir, en principio esto es una previsión, pasó algo parecido también, es el año pasado, en la liquidación del año 2018, cumplimos la regla de gasto y la estabilidad presupuestaria. La estabilidad presupuestaria entendemos que un poco lo que es el trabajo y la ejecución que estamos llevando, pues intentaremos que en ese sentido cumplamos también en la liquidación del 2019. Efectivamente, estoy de acuerdo con ustedes cuando, en el sentido, las leyes Montoro, con todo este control financiero para los concellos, no es bueno para los propios concellos. Había que intentar desbloquear este tema, pero bueno, no voy a entrar en política estatal, porque no interesa el bloqueo. A ver, si no hay gobierno en el Estado, si no se cambian las leyes de financiación, las leyes de estabilidad presupuestaria, pues sí que tenemos un problema en este caso. Quien lo está padeciendo son los concellos, que en ese sentido pues son los que dan el servicio más directo a los propios vecinos. Procedemos entonces a votar. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Bien. Ahora sí. Sí, que tenemos con las preguntas.
Vamos con la parte de control, dación de conta dos decretos. Sí, Xurxo se va tamén, e Rosario tamén, vale? Pola parte de controles, dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía Presidencia das Xuntas de Goberno Local. Xurxo, disculpa, antes de que te vayas, porque neste ratiño, Xurxo, aclaramos a cuestión que comentabas na acta, entonces, se vos parece, incorporamos no punto 1 da aprobación da acta a intervención da pregunta esa que debeu de ser porque non estaba impresa en papel, as miñas compañeras non detectaron que faltaba esa pregunta. Vale, foi un erro, si, disculpa, e ora se vai incorporar neste momento na aprobación da acta que votaches a favor con esta cautela, para que superas. Moi ben. Entón, dase conta das resolucións da Alcaldía do número 2127 do 19 a 2244, así como das actas da Xunta de Goberno Local do 14 de agosto do 29 de agosto. Logo se preguntas. Raúl, las preguntas o los rogos tuyos. Bueno, en calquera orden, ¿no? Vale. A primeira pregunta se trata do Rally Mix, denominado Rally Mix de Arteixo 2019, que se celebrou o fin de semana do 14 e 15 de setembro. Bueno, nos chegaron queixas por parte dos veciños da zona, sobre todo as afectadas parroquias de Loureda e de Morás, no sentido de que se impediu o paso, tanto a saída como a entrada aos seus domicilios, durante as horas e máis, falaban de horarios excesivos, e logo tamén se queixaban de que os participantes e os non participantes entre tramo e tramo iban e circulaban por aquelas aldeas a unhas velocidades fora do permitido. Entonces, as preguntas van en ese sentido. A primeira é, foi comunicado aos veciños en tempo e forma, o sea, o día, a hora, su acta de corte, os cortes horarios de acceso ás súas viviendas e posteriormente respetado, porque se pudo haber comunicado, pero logo parece que tamén logo non se respetou. Insisto que todas estas cosas non son críticas, é pedir a información. Segundo, controlouse por parte da Policía Municipal a velocidade dos vehículos fora dos tramos cronometrados. Esta sería a primeira pregunta. Facemos as dúas xuntas ou... Vale. A segunda pregunta ten relación con un tema que nos preocupa gravemente, que son a proliferación das casas de apostas, non? Engadigo, ao fin e ao cabo, os maiores, que vai afecta moitísimo a todos, porque há gravísimos problemas a grandes e a pequenos, non? E a medianos. Pero, bueno, tampouco podes entrar na vida dos maiores, pero sí na dos menores, non? Parece que estas casas proporcionan bebidas a precios inferiores, teñen sitios con aire acondicionado, televisiones enormes nas que eles se sinten cómodos e non se controla o seu acceso, non? Entonces, está claro que hai algo que facer ao respecto, porque os medios de comunicación, todos os medios audiovisuais, están atacando a todas horas con publicidade sobre estas casas e supoñen un problema no que estou seguro que todos os grupos deste Concello estamos de acordo, que de algún xeito hai que atallar. Entón, as preguntas van en ese sentido. A casa de apostas que ahora mesmo se está a instalar na zona do balneario conta con todos os papéis en regla, sería a primeira pregunta. E a segunda, vixíase por parte da Policía Municipal a entrada de menores a estes establecementos. En fin. Si un par de cuestións, un robo un tema que se plantexou no seu día e cando se plantexou alguén nos dixo que pensaba que estábamos informados e non sabíamos que así as escaleiras de acceso aos distintos andares do Centro Cívico Cultural de Arteixo foron deseñadas con barandas laterais perigosas no senso de que un cativo ou cativa podría escalar ou incluso colarse polelas. Para evitar ese riscos, instalarse en algunha delas barandas unha protección acristalada. Non obstante, a escaleira de acceso ao andar superior na súa marxe esquerda non dispón nin de baranda nin de protección, a pesar de contar cun oco de 16 cm ata a parede. O actual CTE especifica que é necesaria baranda de protección nos desniveis, ocos e aberturas cunha diferencia de cota de 55 cm. Asemade, indica que as barandas non poden conter elementos escalables nin aberturas que poden ser atravesadas por unha esfera de 10 cm de diámetro. O que pedimos é precisamente que unha vez que houve algún cidadán que solicitou dende fai prácticamente un ano
pois, que se puxera unha protección axeitada nesta baranda que se actúe pois, con premura, porque xa non é que poida suceder un accidente, que é o máis grave, senón que incluso tamén podría repercutir en responsabilidades para o Concello por non ter feito algo que algún cidadán e agora este grupo pois expón encima da mesa. Eu creo que é importante pois salvaguardar a seguridade dos veciños. Isto é unha cuestión menor en canto ao presuposto e decisión e, polo tanto, nos gustaría que actuaran canto antes para facer efectiva este rogo. E logo presentamos unhas preguntas, sobre todo derivado despois de ler nos decretos da alcaldía. Nos levamos dicindo moito tempo, o fixemos no pleno de organización, é algo que está grabado e que é público, que neste grupo entendemos que as dedicacións exclusivas, os salarios, os asesores que se nombran, pois deben de ser pois utilizados. Non entramos nas cantidades, non entramos nas cantidades que reciben cada un deles, senón que precisamente se podan utilizar precisamente para redundar no veciño, na eficacia na xestión que se fai, e na calidade de atención que recibe pois a veciñanza de Arteixo e, polo tanto, ter pois un grupo de traballo no cual pois se poda complementar ca administración e cos traballadores deste Concello para axudar a que as cousas se fagan mellor. Vendo os decretos da alcaldía, vimos algo que empeza a ser común neste Concello, é que moitos dos técnicos, ademais, uns técnicos que están ben valorados por todos os grupos e seguramente que por todos os que coñecemos, piden comisións de servicio e marchan deste Concello. Vimos como un gran traballador, como era o técnico de contratación, ao qual se acudiu en moitas ocasións para temas importantes, con informes importantes, con respecto ao litigio que temos con Aqualia, unha persoa diligente en adentrarse no interior do proceso de contratación dun concello como o noso, que ten tanta tardanza en sacar os procesos de contratación, porque evidentemente non son simples, e polo tanto é máis importante dedicarse a debatir tonterías con un membro da corporación. E polo tanto pois creemos que son temas importantes. Vemos que sai unha comisión de servicio e ao mesmo tempo vemos que o que queremos nós é que non se está utilizando precisamente nin as dedicacións exclusivas, nin os asesores que nombra o goberno precisamente para dar máis eficacia, senón precisamente para contentar aqueles membros do Partido Popular, xente cercana ao Partido Popular e ata familiares do Partido Popular, para darlles un salario dentro do Concello. E, polo tanto, visto eso, e sendo unha decisión que toma unilateralmente o Goberno do Concello, que pode facelo, nos gustaría saber cales son as condicións que puxo encima da mesa para elexir a esa xente, porque supoño que, por exemplo, para contratar unha persoa que asesore en temas de contratación e patrimonio, ca densidade que ten eso de normativa, imagino que sea unha persoa que ten unha preparación específica no tema, que ten unha experiencia importante no tema e, polo tanto, pode axudar a asesorar a un grupo, ademais, que prescinde dun dos mellores técnicos que ten nesa materia. Por tanto, as preguntas son estas. Cales foron os criterios utilizados polo goberno local de Arteixo para elexir e otorgar os postos de asesores na selección que fixeron dentro do grupo de goberno? Cales son os informes que o grupo de goberno utilizou, currículum vitae e experiencia dos asesores elexidos? Tendo en conta a definición dos postos feita polo grupo de goberno no pleno de organización, algún en temas tan específicos como a contratación e patrimonio, solicitamos se nos pode aportar algunha documentación en ese sentido. Non necesitamos que nos faciliten se ten relación conyugal o señor Meredas coa asesora de patrimonio. Necesitamos saber o seu currículum vitae, que é o que realmente queremos analizar. Son estes departamentos da nosa administración os que necesitan a utilización de asesores para fortalecer o funcionamento do Concello? Como está, outro tema moi importante, como está a VPT prometida aos traballadores do Concello dentro do ano 2011, fecha que chegamos aquí, e que din xa ter realizada dende fai 4 meses e que siguen esperando, vendo como vostedes se suben o soldo exponencialmente, mentras moitos non poden disfrutar e teñen un soldo dende fai moitos anos? Esas son as cuestións que queremos preguntar. Bos días. Respecto ao tema de se ten toda a documentación necesaria, a ver, o sistema novo de comunicación previa para que se poida abrir un local, primeiro presentar a documentación, unha vez que está verificada que é completa, permítese facer as obras, unha vez que fan as obras, verifícase que esas sean correctas, e acto seguido,
con visita de técnico municipal, autorízase a abrir as obras. Ten a totalidade. Cando ten que ter a totalidade da documentación presentada e a verificación das obras feitas é para o momento de abrir. A día de hoxe, creo que é unha solicitud, só unha solicitud, pero mentre non estea a documentación completa, que moitas veces son documentación que teñen que vir de outras administracións, industria, Consello de Economía, Medio Rural, de calquera documentación que sea pertinente, e nese momento é cando se autoriza. Últimamente, que as actividades están prácticamente ao día, ou non prácticamente están ao día, non hai ningún local que solicitara neste ano 2018-2019 incluso, ou 2019-2018 incluso, que este aberto sin a totalidade da documentación presentada, pola axilidade que a Lei de Emprendemento do 2013 nos facilitou eses temas. Vale, gracias. Buen día. Con respecto ao que me dice das casas de apostas, en primer lugar, como dice o meu compañeiro, se está cerrado, por lo tanto, aí de momento non sabemos nada. En cambio da outra, que sabemos que hai, aquí en Arteixo temos dúas, exactamente igual que en Carballo temos dúas tamén. En Carballo, gracias a Dios, polo que me dice o jefe da Policía de Carballo, non hai ningún conflito, ningún problema, nada aquí. En unha tampouco hai ningún conflito, ningún problema. Na outra, na que creo que a que usted se refire, aí hai problema de menores pero fuera, non dentro. Dentro está controlado, no pueden entrar menores, entonces eso está controlado por la Guardia Civil. Nos o que facemos é colaborar con ellos, en el sentido de que cuando la Guardia Civil no puede, pues nos llaman, vamos nosotros sin problema. De hecho, ya ha habido 3 detenidos. Por lo tanto, quiero decir que ese tema sí está muy controlado. El segundo punto que me habla, bueno, creo que este lo he aclarado, ¿verdad? Gracias. El segundo punto que me comenta es lo del Rally Miss. En el Rally Miss le voy a decir que hubo mínimo 4 reuniones técnicas, mínimo, de las cuales en la primera reunión se diseñó con la directiva la colaboración del área de seguridad al recorrido de la prueba, de las cuales el 80% del recorrido eran pistas forestales de tierra y únicamente el 20% fue en asfalto. Por lo tanto, ahí lo que hubo, se repartieron cartas a todos los vecinos implicados, lo que era la zona de asfalto, y solo era en la Insua, no era ni Moras ni Loreda, solo era en la Insua, que sí pertenece a Moras, pero solo era en la Insua. Se les ha comunicado a todos los de la Insua, si tenían algún problema, que nos lo comunicaran a la policía e intentaríamos resolverle. De hecho, a todos los que le hemos comunicado, solo tres han preguntado en la policía. La policía les dijo que si en caso de necesidad, pues una urgencia o bien medicalizado, cualquier tema, se cortaba el tramo. Se cortaba el tramo. Es decir, en ningún momento iba a haber ningún problema con esos vecinos de la Insua, que eran los únicos que les afectaba lo que era el tramo este de asfalto. Porque el resto, ya vuelvo a repetir, el 80% era por monte. Después, lo otro que me dice, el control de la velocidad, efectivamente, que es lo que me faltaba por decir. El control de la velocidad fue en días previos y efectivamente iban por la carretera. Lo que es la policía, pues los ha detectado, los ha identificado y se lo ha dicho a la organización. Pero en ningún momento fue los días del rally. Nosotros los días del rally, aunque parezca mentira, puede parecer a ojos de inexpertos que fue sobredimensionada lo que es la seguridad, pero claro, tenemos la experiencia, por desgracia, de hace unos años en Carral, y entonces, pues sí, pues mira, nosotros, lo que es el Ayuntamiento de Arteixo, voy a decir los que teníamos, que me parece que lo tengo por aquí, efectivamente eran 7 policías locales y 19 de protección civil, los que tuvimos por ahí, aparte de los voluntarios y al menos 25 personas de la organización. Yo creo que nosotros lo que más primábamos precisamente fue la seguridad. Muchas gracias. Perdoade, algo, un fallo. Solo eso, en canto a
ao rogo e da instalación da protección axeitada nas escaleras do acceso do centro cívico, dicir que xa os técnicos pois pasaron por ali para tomar as medidas e demais e adecualo e en breve pois xa estarán instaladas porque realmente o que queremos é a seguridade para todos os nenos e as familias ou persoas maiores que se moven por ali, vale? E logo, en canto as preguntas que nos din o Partido Socialista, en canto aos criterios utilizados polo goberno local de Arteixo e en canto aos currículos, en canto aos asesores. Este é un tema que xa falamos, tío, mencionabas, Martín, ao principio, e se doron xa as explicacións oportunas en canto que temos a confianza plena dos nosos veciños de Arteixo e que ademais incrementamos o número de votos en 750 votos máis que na legislatura anterior e tendo esa potestade e esa confianza dos nosos veciños vamos a tirar por aí. Pero é verdade que agora me encontro moi indignada en canto a isto, porque xa por as intervencións que tivo previas, pois con un tono moi despectivo, utilizando conceptos e temas que non veñen a conto, incluso fala que para ir a un departamento do Concello parecelle que está mendigando, o sea, pero se é o seu traballo, se é a súa labor interesarse nos departamentos de como está a xestión do Concello. Eso é que non é mendigar, digo eu, non sei. Terá que poñer en valor o seu traballo de cara aos veciños e interesarse por todas as problemáticas do Concello de Arteixo. Digo eu, non? Eso para empezar. Logo, utilizando xa o concepto que yo dixen, non o quería dicir antes por ser un pouco escoita, pero que non me vou tranquila se non aclaro. O tema da merda, a merda e a merda. Aquí utilizouse, non fai moito tempo, hacia un compañeiro, unha situación que vostede pedía a dimisión referíndose a unha familia concreta, utilizando este termo que pediu disculpas e demais, e a día de hoxe vostede se está referindo a todos os veciños de Arteixo de que, non sei, o tema da merda, da merda, da merda. E máis aínda cando vostedes están a defender os temas de igualdade, os temas de prevención de violencia de xénero, os temas de tal, cando me poño a ler estas preguntas, que as temos aí todas para ler, máis indignante me parece, porque fala de currículos, fala de formación, entón as mulleres non estamos preparadas para facer unha boa xestión no Concello. Porque no ano 2015, cando vostedes se referían a xestionar e os cargos de confianza, referíanse a José Manuel Álvarez Campana, moi recoñecido, referíanse aos diferentes asesores que tiñamos como sexo masculino e agora resulta que temos unha persoa que non é que o diga eu, o está dicindo vostede, está escrito nestas preguntas, que se refire como a parella do concelleiro, a parella, a relación conjugal, pois esta persoa ten un nombre e apelidos, vale, que se chama Jennifer Fariña Suárez e que non vamos a permitir que vostedes poñan en dúbida o seu currículo vitae, como están a dicir, nin se é competente ou non por ser muller. Polo tanto, lle pediría que non utilicen e que den exemplo os termos machistas, porque nos parece que realmente vostede o que está a utilizar sin dúbida pois son actitudes machistas hacia isto. Vale, entón non teño nada máis que dicir, simplemente que den exemplo, por favor. Efectivamente, sí que ten que nomeala. E sabe por que lle pido por que ten que nomear? Porque no 2015, cando se nombrou a José Manuel Álvarez Campana, se nombrou co seu nombre e apelidos. E ora aquí parece indignante que cando está falando de persoa de confianza, que está publicado no BOP o seu nombre, e que non é a parella de ninguén, é Jennifer Fariña Suárez. Persoal de confianza deste Concello. Que é o que ten que facer? Está facendo unha falta de respeto a unha compañeira, entendo que parece como Campana e como Lolo Padín son homes, pode nombralos. En cambio, como Jennifer é a parella, non, hombre. E ademais, vostede incluso dixo relación conjugal. Que relación conjugal? Ten unha relación nese sentido de traballo neste Concello e volvemos a dicir, é pedir que darlle. E nós temos 1.339 días, Jennifer Fariña Suárez, non lle moleste decir o nome, ten 1.339 días para demostrar exactamente o traballo que pode facer, sendo persoal de confianza, regulado por lei, que o fan todos os concellos e todas as diputacións, e teño que dicirlle que compañeiros de vostede, ante esta pregunta, quedaron totalmente abraiados, porque se me di,
se me di o persoal de confianza que ten na Diputación o Partido Socialista é, de verdad, para botarse a temblar. E sabe cal é o problema, Martín, e yo digo, e non espero ofendelo. Mire, na Diputación hai persoal de confianza que foron concelleiros e son concelleiros de outros concellos. Pontedeume, As Pontes. E vostede está molesto porque a vostede na Diputación non delleron ningún persoal de confianza. É a súa molestia que ten. E por eso un pouco está incidindo aquí neste tema. Pero a maioría... No. Volvo a decir. Compañeros de vostede, teñen compañeiros, concelleiros que están na corporación que están como persoal de confianza. Sí, home, está un compañeiro de Pontedeume, está unha compañeira, unha concelleira das Pontes na Diputación. E vostede está molesto por esa situación porque a vostede non lle fixeron nese sentido meterlle a ningunha persoa que quería. E ten que facer unha reflexión por que non lle fixeron. E ten que facer unha reflexión por que non lle fixeron. Sí, e ten que facer unha reflexión por que non fixeron. O 28 de abril, neste Concello, o Partido Socialista quitou 5.500 votos e o Partido Popular quitou 3.300. O 26 de maio, 4 semanas despois, o Partido Socialista quitou 4.000 votos e o Partido Popular quedou 7.500. Volvo a dicilo, lle pedimos respeto para o persoal de confianza, lle pedimos que a nosa compañeira se refira a partir de ahora como Jennifer Fariña Suárez, e a partir de agora que dé o que é a confianza para que nestes 1.339 días que a xente que traballa poder demostralo. Contestamos as preguntas, pois o mesmo que vai contestar a Diputación. Porque llevamos a pedir a Diputación que nos diga, no que é a asistencia de municipios, cales son os criterios de que eles meteron a súa persoal de confianza na propia Diputación. E que me diga por que sete ex-concelleiros do Bloque Nacionalista están de persoal de confianza na Diputación cando ten 4 diputados. E que 13, a maior parte, son ex-concelleiros ou concelleiros do Partido Socialista están na propia Diputación. E que me diga os seus currículos. E se quere traemos os currículos aquí e ningún dos currículos, seguramente, ningún dos currículos que ten vostede ou teñen os seus compañeros ali, pois ten a capacidade que poden ter a persoal de confianza que hemos nombrado nós. Entón, home, polo menos non sexa demagogo nestes temas. Mire vostede a reflexión, faga sobre todo esa reflexión por que o Partido Popular quitou 7.500 votos e vostede 4.000 nestas eleccións e, por favor, deixe traballar este grupo de goberno e se dentro de 1.339 días efectivamente o personal de confianza non ha cumprido, pois vostede critica o que teña que criticar. Pero non empeza con este tema demagóxico porque, de verdade, os seus compañeiros da Diputación, os seus compañeiros de outros partidos teñen moito que calar. Levantamos a sesión.